Dito cal, Shadow of Colossus, a vosa escolla, pois trátase dun xogo originalmente de PlayStation 2. Aquí tedes a versión PAL, que neste caso era unha caixa de cartón. Estou tocando como se notase o cartón, pero en fin, isto só é cartón. Cartón, ASMR cartón tocando caixas da Play 2, novo formato. A verdade é bastante bonita a edición esta, neste caso edición PAL española especificamente, digamos, eso temos en idioma aquí o texto, e dinos un pouco que carga hacia o descoñecido. As lendas falan dun remoto lugar no que criaturas tan grandes como unha montaña vagan libremente por aí. Vencelladas a terra, estas bestas teñen a chave dun poder místico, un poder capaz de devolver a vida aos mortos. Logo xa nos fala que un xogo dos creadores de Ico, está Fumito Ueda a cabeza, que logo tamén faría o The Last Guardian, que saiu xa directamente en Play 4. Digamos que forma unha especie de triloxía, non tanto de personaxes que van dun xogo a outro, senón que, digamos, dun mundo que está relacionado. Ainda é un pouco todo moi debatible, moi tal. Non, este sería o segundo xogo desa triloxía e que funcionaría un pouco como precuela do Ico, realmente, a nivel de onde está situado. Dito isto, eu non xoguei o Ico, sí que xoguei os outros dous, pero o Ico non o xoguei, coñezo por enriba a historia, pero non me atrevo aí a conectar as pezas de onde vai. En fin, se vos parece, mentres... Bueno, vou acabar de enseñar a caixa. Neste caso, aquí temos unha parte que se saca, con ilustracións bastante ben chulas. Aquí está vendo un pouquiño aquí donde estou tocando, pois unha dos colosos, de aquí con oso cabalo, e isto creo que principalmente... Non é. Pensei que era o castelo principal, pero non, é outro dos sitios que atopamos. E por esta banda, aquí teria que haber un manual de instruccións, que somente teña por un lado, pero, en fin. E aquí tenemos o DVD de Shadow of Colossus de Play 2. Que pasa? Hoxe imos xogar a versión de PlayStation 4, que é un remake, non confundir co remaster de PlayStation 3. E agora, mentres vemos a intro, imos intentar explicar rapidamente diferencias entre remake e remaster, porque moitas veces isto é... E logo reedición, que sería outra cousa distinta tamén, pois imos intentar comentalo. Pero se os parece, para ir xa avanzando, porque tamén temos unha intro así bastante... Bueno, que son uns 5 minutiños, tranquilamente. Entón, moi ben, estaba intentando manexar o OBS e o comando da Play. Menos mal que facemos pretempada, verdade? Con xente compañeira. En fin, entón... Nada, directamente, tan fácil como vou pechar o xogo. Estamos xogando en Play 5, pero técnicamente estamos xogando a versión de PlayStation 4 Pro, que digamos que este xogo non tivo ningún tipo de actualización para PlayStation 5, pero sí que é un xogo bastante ben optimizado para PlayStation 4. Veremos que logo ten, como moitos dos xogos xa de PlayStation 4 da Pro, dous modos de calidade gráfica, de rendemento gráfico, un que prioriza os fotogramas por segundo e outro que prioriza, pois, a resolución, grosso modo. Pois nada, aquí xa imos ver unha introducción que temos ao comezo. Son Interactive Entertainment. Neste caso, como os dicía, este é o remake, está feito a cargo de Bluepoint, vai aparecer o nome do estudio agora mesmo, que se encarga diso, que tamén foron os que se encargaron do Demon's Souls para PlayStation 5, xa sabedes, un dos primeiros xogos do creador do Elden Ring. E a verdade é que hoxe tamén vai haber creo que unhas cantas referencias tanto a Elden Ring como a Zelda Breath of the Wild, porque estive aí botándolle un ollo ao xogo para ver un pouco funciona todo. Sí que visualmente hai unhas cantas chamadas por aí a estes xogos clásicos. Creo que escoitades relativamente ben. Vou a acabar de axustar aquí algún pouco volumes. Pois basicamente a presentación do sitio. Realmente, aí estamos, o noso protagonista indo cara a un paraxe que non sabemos moi ben, ainda de noite. Falábamos antes eso, que este é un show que témolo nas últimas 5, perdón, nas últimas 5 non, nas últimas 4 PlayStation. Saiu originalmente no 2, houbo un remaster para 3 e agora tanto no 4 como no 5 podemos xogar o remake. Moi importante o cabalo no xogo, xa veremos, para que crees unha relación bastante chula. E maravilla de música de Kou Otani. Que neste caso no remake creo que non tocaron nada, o sea, conserva, eu creo que é original.
Neste caso, hoxe está de lo vendo a 60 frames por segundo en principio. Se notas alguna cousa rara, será por tiróns da capturadora tal, pero en principio hoxe estamos xa emitindo en 60 frames por segundo, en principio a 1080. Así que debería de ter máis ou menos a mesma experiencia que estou tendo eu de visionado do xogo. Iso, cal é a diferencia entre un remaster e un remake? Digamos que o remaster en sí tomaría como base o xogo original e a partir de aí modifica cousas. Entre elas, pois a veces mellora a resolución, mellora fotogramas por segundo, pero digamos que pode que mellore os modelados das personaxes, de algunhas cousas, pero digamos que a base do xogo é o mesmo. No caso dun remake, que pasaría? Costa tensión non explico o remake, como vai, costa música. Un remake sería partir de cero e construílo todo. Entón, que sería un remaster? Por exemplo, en cine, o que fixo George Lucas que as distintas edicións da Guerras Galaxias, que non só se ven máis bonitas, con menos grano, con que se ven máis limpas, senón que lle meteu efectos especiais por enriba, o sea, e algunha escena máis. Tía un remaster pode ter algunha escena máis, pero se partes do material base. E aquí estamos chegando ao paraxe, que vai ser o noso mundo. Sabedes que aquí xa é un pouco máis desértico, por menos esta zona. Entón iso, un remaster sería iso. Un remake que sería, pois, coller e volver a rodar unha peli de cero. Exemplos de remake, pois, a Star is Born, pois temos a versión dos 70 que non lembro con quen era, e agora fai pouco, pois, temos unha con cambian actores, todo é distinto. En videoxogos, pois, un exemplo clásico que temos últimamente, o Final Fantasy VII Remake, que fan todo de cero e meten cousas, ou non. E xa que no xogache xa sabes tamén que máis diferencias hai. Pero iso, que non quita que, por exemplo, se é un remaster poda ter algunha cousiña nova, en plan, que sei, modos de emisións ou contrarreloxo que non estivese no original. Pero, digamos que o material base son esos. Aquí estamos, Shadow of the Colossus, vemos os menús. E imos facer unha cousa. Digamos que o xogo ten 4 niveis de dificultade. 3. Fácil, medio e difícil. Temos un novo xogo plus, porque sí que temos algunha partida xa rematada. Entón, eu creo que para o que vai ser estos directos, como o que a mí me interesa máis é que vexades o xogo, os bosses un pouco tal, non tanto o reto en sí de pasalo. Sí que imos partir do novo xogo plus, que temos xa, pois, o personaxe un pouco máis mellorado, aínda que imos xogar en difícil, porque tamén, digamos que os colosos teñen algún punto débil máis, que ahora veremos que significa estos puntos débiles. Entón tamén fan, pois, o reto máis divertido. Bueno, se pego un botón, pois tamén está ben, verdade? Pois nada, lo ataque o cargando. Que para ser Play 5 está cargando moi lento. A ver, imos solo. Entón, en configuración, pues nada raro. Tutoriais, pistas, modo fotografía, que isto é unha cousa nova, creo que do remake. Presentación, pois aquí mesmo isto, modo grafismo, modo de desempeño ou cinemático. Imos poñer cinemático. Se tivo HDR, o HDR, a ver se non rompo nada. Sí, imos poñer HDR, que en principio está mellor. Vale, en principio así vai ser máis bonito todo. A ese o brillo non mo cambiou moito. Se non volvemos a parámetros orixinais. Idioma témolo en portugués, xa que temos, así tamén practicamos un pouquiño. Total. Outra nova suscripción, graciña Falperra por renovar. Esta vez cortou o seu audio, menos mal. Graciñas. Que susto. Sí, HDR. Entón, iso, novo xogo plus. Imos partir dun difícil. Este comecei no hoxe non, pero imos facelo desde... desde aquí, das melloras que teño. Bueno, creo que non cambia nada, se desde o comezo. Entón, vimos que estamos co cabalo por ese longo corredor aí pola terra. Imos chegar a un edificio que está no centro, que este que aparece aquí en pantalla. Imos xogar en difícil. En mundo original, en vez de invertido, que non ten moita cousa máis no original que invertido, pero non, imos xogar o xeral, tampouco vos aporta moito máis. Aquelo era, creo que pasei unha vez. Creo que logo tamén estive facendo unha mellora.
as melloras que son principalmente o tamaño da barra de vida e o tamaño da resistencia. A resistencia é un valor moi importante no xogo, pero entón imos comezar con mellores características nese aspecto, pero é modo difícil. Xa vos digo, non é casi tanto retos, non ensinar o xogo e pasalo a un ritmo interesante. E aquí temos a Wanda, que é un pouco aí un pouco de debate entre o nome, porque creo que no manual de instruccións de Estados Unidos é Wanderer, aquí é Wanda e todo iso. Pero bueno, estamos falando de difícil, pero non xa estamos un pouco tamén máis mellorados, entón tamén tampouco pode ser acordo. Fixaos, unha das melloras que ten clarísimamente é a iluminación. Fixaos aí a luz e os efectos de a néboa, como se filtra a néboa, esos rayos. Está moi chulos nese aspecto. Que isto en Play 2 sí que lembro que era un xogo que iba ao límite, que eu creo que 15-20 fotogramas por segundo, que era xa unha sensación un pouco a veces que iba a saltos. Shadow of the Colossus no hit, sí, non é un xogo difícil de no hitear, eu creo. Pero sí. Pois nada, aquí estamos. Bueno, xa vos dicía, esta falaba de traer a vida aos mortos, que estas criaturas falaban, e aquí levamos pois a unha rapaza connosco que se chama Momo, se non lembro mal. Agora me viña ben moi ben ter o manual de instruccións. E aquí chegamos a unha das salas que veremos máis durante o xogo. Insisto outra vez nos efectos de luz, cas néboas e tal. Neste caso, direivos que imos con máscara e unha capa rara porque polos poderes, bueno, por cousas tamén que fomos desbloqueando, veremoslo agora. Imos ver que pasa con esta rapaz, entón. De primeiras, claro, estamos outra vez unha especie de damisela en apuros, non exactamente, pero sí, tamén un pouco un tropo manido. O que pasa que logo o xogo, pois tamén veremos que un pouco é a premisa inicial, pero tampouco moi minimalista en argumento vai ser, e dos vos dar conta xa no directo de hoxe. Pero a damisela en apuros sigue habendo. O sea, Super Mario Odyssey 2017 sigue sendo. Tamén en Xapón teñe máis probleminhas con isto. Se non é damisela en apuros, é un muller ou un familiar que morreu. Desto falamos un pouco no último podcast que tivemos. Vale, digamos, o que están falando un idioma inventado. Aquí temos memorias, instruccións, vacío grabado na pedra. A capacidade de controlar os seres creados da luz. Neste mundo di que en caso de que o desexe, pode traer de volta as almas dos mortos. Pero está totalmente prohibido invadir este territorio. O sea, que nós non deberíamos estar aquí. Isto xa mal. Xa comezamos mal. Dicía eso, que temos o último podcast cas Womansplainers, que tamén falamos un pouco deste tipo de tropos que se van repetindo, que non melloraron tanto, estamos falando un show de 2005, o original. E aquí temos as sombras. Vemos que a nosa espada non é unha espada normal, que algo pasa aí.
Digamos que lle pode as sombras. Si que hai, ao ser un remake, tamén aquí hai unha licencia máis. Eu creo que esta introducción que vimos co mapa. Aquí está Dormin. Pois é esa espada antiga. Aí podo poñer as voces, espera. Non sei que dixo. Dormin, ifo. Alu yula. Eres Dormin? Es Dormin? Ostu hailwa wukiwai. Dixéronme que neste sitio, nos confíns do mundo, Existe existe un ser que consegue controlar as almas dos mortos. Was norde kyo wuti yula. Estás correcto. Somos aquel que chaman Dormin. É o que dixen. Izukyunku. Iduse orodo yu iweriko. Ela foi sacrificada porque lle estaba It's no reservado un ours. destino maldito. Amuzo. Alu tiklik. Hai que decir que If it leads to izo. tanto a alma desa Donicela Ramos. As almas perdidas son almas que non poden ser recuperadas. Non é esa lei dos mortais. Non é A de lei dos mortais. perrear, non vou perrear, que teño cabalo só, non teño can. Pero ao ter esa espada pode que non sexa imposible. En serio? Eso, Pero tedes que conseguir facer a noso pedido, a nosa petición. que hai que facer? Mirade os ídolos que hai xunto á parede, as estatuas. Teredes que destruílas a todas. O Panzer Dragon Sago, que era outra das opcións, tamén conta cun idioma inventado. Imos darle un groliño aí. Pero esos ídolos non poden ser destruídos pola man dun mero mortal. Pero imagino que ten algo que ver a espada. You do. Xa veredes. You bet sanada. Son de falar lento, ao ser isto conexión humano-deus, pois vai lento da... Hai retardo na videochamada. E estamos que existen colosos que encarnan esos ídolos, esas estatuas. E cada vez que se derrota un coloso, e cando acabemos co coloso, a estatua catapum chimpum. Pero atento, importante isto, o precio a pagar será elevado. Bueno, poderá ser, pero ten pinta que se o din por algo será. Non importa. E música e... Moito ben. Estou mirando aí, creo que o frame rate agora non é tan 60 polo que puxen un modo máis de calidade, pero sí que ergue a ti a tua espada da luz. Vou coñer a miña espada da luz, unha baqueta, e vai para o lugar indicado pola espada. Vai para o lugar da espada. Xa está. E comezamos. Se non estou rebocado. Aí estamos. Digamos que tamén temos aquí unha especie de un pouco de desenfoque de movimento. Ves cando movo a cámara así moi rápido, pois como que o fondo ten así un efecto de estela. Entón, cousas básicas. Primeiro, imos ver que temos un mapa aquí, que hai unha serie de indicadores. Isto é porque xa pasamos o xogo anteriormente. Que ahora cando quero mirar, epa. Ítems. Entón, daqui vou quitarme as máscaras estas que me dan máis defensa de momento. Wander chaman de aquí.
Isto das espadas a non botar. Todo isto é por cousas que fixen ao pasar o xogo. Ainda veces que hai unhas cantas por desbloquear, que teria para pararme aquí. Entón, temos tamén un paracaídas. Hola Zelda outra vez. Ou Horizon Zero Dawn, perdón, Zero Dawn no, Forbidden West. Si vou deixar o das froitas no mapa porque tampouco molesta. Isto non acabo de entender moi ben que era, así vou deixar tamén. O dos froitos, pois isto é o que di a dietista realista, come de froita. Tamén nos servía para aumentar a barra de vida, que xa temos un pouco crecida todo isto. O xogo vai ser moi minimalista no hub. Realmente molesta máis o que temos de Recuncho Gamer que o que é o xogo. Forbidden West non teño pendente aí, que xogamos un nada nun directo. Ainda quedo aí. Logo caímos no Elden Ring, 189 horas, e xa non queremos xogar un xogo longo. Así vai a cousa. Entón, pois eso, moi interesante a relación con Agro, o que ven sendo o cabalo. 189 horas, sí. E ainda acabei o xogo, logo dixen, podlle dar outra vez. E xoguei outras 6 horas e fun bastante rápido. Xa levaba casi medio xogo pasado en 6 horas. Co cal dixen, ui, igual volvo pa tempada cun speedrun. En fin, entón, que pasa? Estamos neste mundo que vedes que é bastante vasto, bastante baleiro. É verdade que estamos falando non dos primeiros mundos abertos, porque xa tiñamos o GTA San Andreas, por exemplo. 2005 non. Temos o GTA 3. Pero en fin, siga a nivel... É casi máis conceptual, porque non é un mundo que teña moita cousa que facer. Ahora imos a chegarnos aquel árbore, seguramente xa algunha froita. Pero máis que o mundo, o sea, as sensacións que nos transmite estar nun lugar tan desolado, non tanto o... Pois iso, pois que este é un mundo cheo de cousas por facer como estamos acostumados, pois iso xa a unha Zelda, a un Elden Ring, a estas cousas, senón que un sitio para explorar, ir vendo todos os recunchos e as súas cousiñas. Básicamente hai unha especie de píntegas ou reptiles que podemos cazar para que a cola pois melloramos a resistencia. Agora veremos en que consiste a resistencia. E logo hai esas froitas que estaban aí sinaladas que nos sirve para aumentar a capacidade de vida. E a personaxe, pois o básico, saltar, temos rodar, temos espada, que exactamente. Tampouco temos moito combate, porque cos colosos veremos que vai haber outro tipo de mecánicas, porque un coloso facemos así e ríese na nosa cara, así que tampouco é moito facer. Temos aí Agro, que podemos chamar. Agro, ven pa aquí. Agro! Vai con calma, pero se berro outra vez. Agro! Ahora píllame prisa. E a espada, decíanos que podíamos usala para ver onde está o noso destino. Isto, digamos, que será a nosa maneira de saber a onde temos que ir. Eu, como o xogo xa teño un pouco memorizado, sobre todo o comezo, pois o primeiro, como vedes, é bastante directo. Mándanos para esta zona aquí que estamos vendo elevada. Pois imos ir para ali. O resto de sitios, pois hai que ir pois descubrindo un pouco o mundo máis. Cada vez estarán máis afastados polo xeral. Entón, o noso primeiro destino sería ir para ali. Vedes aí abaixo xa un pequeno indicador amarelo, abaixo a dereita. Eso sería a resistencia. Que vexo que con isto tamén está gastando resistencia un poquinho. Penso cando estemos agarrados a cousas ou cando estemos nos colosos agarrados, pois esa barra irá baleirándose, e cando chega a cero, pois non podemos agarrarnos. O cal, se nos pasa en riba dun coloso, pois pode ser unha caída ben parva, ben bonita. Dito isto, pois eso, encima de Agro tamén podemos darlle aí patadiñas un pouquiño para que vaya máis rápido. Tamén podemos facer eso, seguir con isto. E tamén temos un arco que non mencionei, que tamén podríamos apuntar e disparar. Ahora mismo non serviu para moito. E, en fin, chegamos a esta zona. Xa nos dan unha pista con este plano así tan bonito de que hai algo aí. E, basicamente, de momento aquí, pois, o xogo... Básicamente o xogo a nivel conceptual son 16 bosses, 16 xefes, non ten máis. Que pasa? Que para chegar dun sitio a outro, pois teremos así como pequenas zonas de plataformeo, principalmente. E agora non lembro... Ah, sí, por aquí, por as enredadeiras. Agarrámonos e podemos trepar normal ou como é que vou a saltos. As dúas opcións son válidas. E aquí tenemos algún momento que tamén que a detección de cousas lícita. Vou fazer unha cousiña. Estou notando o xogo un pouco oscuro. Vamos configurar. Isto foi tamén porque cambiei cousiñas. Entón, presentación, brillo da pantalla. Vamos subir un pouquiño. Ah, sí. Eu creo ahora poñer o HDR, o HDR, perdón.
Eu creo que agora sí, algo mellor sí. Así non fastidio moito de logo contraste, pero eu creo que sí. Entón, como os dicía eso, temos pequenas zonas así de plataformeo, de momento moi básico e demais. Mentras fago esta zona de plataformeo, pois lembrarvos, andades pola zona de Pontevedra, ou vos presta andar por Pontevedra. Último fin de semana de agosto deste mes, estaremos no Lérez Up, que estaremos concretamente o domingo a 6 da tarde no Pazo da Cultura de Pontevedra, pero facendo un trivial destos que xa algúns que sodes aquí máis fiéis coñecedes, pois un trivial tamén con varios premios, entre eles pois algún código de algún xogo, algún produto de merchandising recuncheiro. Espera que teño que facer o de mirar por aquí. Sí. E tamén algunha peza de merchandising de Percalandia, de algún monicreque ou figuriña ou detalliño así máis friki. E aquí temos o primeiro encontro. Clásico homenaxe a Alejandro Sanz pisando fuerte. Sí, o comentario que necesitades. Entón, mecanismo, como vos dicía, isto é 16 bosses, volvemos a apoiarnos na espada. E aquí entón o que temos que detectar de cada boss, digo volveu agora, senón aparecería a voz de Dormin que nos daría pistas. Vedes aquí un pouco se está o raio máis disperso e que non hai nada. Entón aquí vemos que cara a cabeza parece que hai cousiña. Por aquí polo medio corpo non hai moito, pero se imos pa perna tamén hai cousiña para facer, vedes? Entón é unha maneira de detectar os puntos débiles. Tamén, se nos achegamos a eles, brillarán. Dentro de ti hai unha estrela. Se te chegas a ela, brillará. Como de momento non nos vemos porque somos insignificantes, pois non hai nada como hola. Fixade que os ollos cambiaron de azul a vermello, non se veu moito, pero iso pasou. Iso quer decir que xa sabe que existimos. Entón, agora neste episodio en concreto, como sabedes, non está agro, non está o cabalo. E a cousa é subir o pelo xa. Cando hai pelo, hai alegría porque podemos seguir. Debes trepar polo coloso e alcanzar os puntos vitais. Pois mira, este é un punto vital como unha casa. Dámoslle outra vez. Aí está. Non acabou. Pero a primeira vez de dicirnos, mira, se faz isto, queda aí un pouco atontado. Entón, aquí aproveitamos que ten estas bonitos salientes por aquí. E agora é un xogo de escalada. Ves que non é doado. Aquí é un momento importante para estar pendente desa barra amarilla. A música do Koutani é boísima tamén. Cambia cando nos subimos a un coloso. Entón, vechedes aí no brazo que brilla un pouquiño. Ese sería un sitio que ir. Vou ir primeiro o máis sinxelo, que a cabeza. E logo volvo a xustar un pouco o brillo, que creo que está matando un pouco as cores, pero... Primeiro matamos as cores da cabeza deste señor, depois xa intentamos non matar as cores. Cando xa lle facemos o dano suficiente aí a cabeza, pois baixamos outro lado. Entón, agora con cuidado, que aquí... Oepa, este sacude, este nota que hai un mosquito, vaya polo mosquito. A ver, que pensades. Entón, vou a ver se me sai aquí a xogada. Que se saen as xogadas ben quedan bonitas, xa veredes. Entón, vou baixar a plataforma esta, correcto. E agora vou ver se saltando así efectivamente fago un fallo. Quería chegar ao brazo, pero creo que non cheguei a saltar. En fin, entón, volto a comezar aquí. Darle un toqueciño na perna para que me deixe así cómodo para subir. Aí estamos. Subimos. Seguimos aquí polas nádegas. Que ganas de dicir nádegas nun directo, verdade? Nada de gane, moito nen pouco. Nos quen de subir. Ollo aquí o subir, porque claro, ollo subir. Vale, entón
Imos intentar facelo de maneira segura. Dixo el tras cambiar de opinión. Vale, entón se mantemos o botón de agarrarnos mentre non estamos agarrados, tamén vedes que se agacha e mantén un pouco de equilibrio. Facemos aquí o salto. Vale, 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 isto tamén vale. Hai que dicir que cambiou un pouco no remake. Sí que a sensación de agarre cambiou un pouco con respecto ao original. Digamos que ahora é un pouco máis fácil todo, menos frustrante. Entón hai momentos que é un pouco realista, pero casi prefiro isto antes de estar frustrados. E imos darlle xa último golpe. Isto é darle un momento ao cadrado e darlle unha segunda vez según canto tempo queramos cargar. Unha vez ao cadrado e... pinchao. Non, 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 que vai caer en riba do cartel da tenda recuncheira. Non, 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 non. Non pasou nada. E agora pois vemos que este xigante emerxen del sombras, que vimos antes unhas sombras, verdade? E nos acaban de calzar. Alcanzar. Que dicen? Calzar. Nada, ahora aquí estamos nun videoclip de Jean-Michel Jarre. E voltamos ao palacio este no que estábamos, coa novidade de que lembrade que nos dixo Deus ese, que nos dixo algo como: mirade unha sombra agora aí mirando para min. Para romper os ídolos tes que matar a un coloso, a cada coloso. Moito mellor ahora que llevemos a cara, non como antes que iba ca máscara esa. Sí, pero de momento despertaron, despertou Wander Echon. Momento órgano Hans Zimmer en Interstellar. ¡Hala, foi! Que nos di dormin. Este momento tamén la noche dos castillos, Aparece Anthony Quinn aí, o vosso próximo adversario, na caverna do litoral e móvese lentamente. Así que ide con coraxe para derrotarlo. Al noche os castillos, que aparecían Anthony Quinn aí no ceo. Decía a princesa, outra vez tropo de damisela en apuros. E ollo hai unha pomba por aí. Non sei se a biche desa se atopo por aí. Vou acabar de axustar o brillo outra vez. Eu creo que agora paseime un pouquiño. Eu creo que así, igual está mellor. Pode ser. Entón, un clásico meu que é tirarme por aquí. Ai. E agora chamar por agro. Bueno, ou silbar porque xa esta distancia non me escoita. De momento non imos ver. Hai puntos de guardado, si, hai unha serie de estatuas. Perdón, de estatuas, de templos, máis ben. Tampouco son templos. Cruceiros. Non, non teñen cruz. Hai unha serie de cousas de pedra. Ali ao fondo, mira, fixados, ali ao fondo. Estamos vendo unha. Pois aí, digamos que podemos guardar. Ademais de que por aí é onde soen aparecer os lagartos. E tamén podemos facer o flipao, basicamente, que é un momento bonito. Para que sirve? Para fliparse, como ben indica o termo que acabo de empregar. Tamén, en teoría, en algún momento, en algún coloso pode ser útil. Pode ser útil, sí. É imprescindible. Xa vos digo que non. Dito isto,
Sacamos a espada. Isto que habría que facer. Xa estou indo o directo, como xa me sei todo. Claro. Entón, vemos que por aquí. Isto sei que sería axudarnos do mapa. Aí vemos que hai un pouco de costa. Entón, pois básicamente, xa vos digo eu que é por aquí máis ou menos. Básicamente, porque isto deu moi tempo a xogar hoxe pola tarde, un momentiño antes, probando. Xa vos digo que é por aquí. Pero unha cousa chula que ten este xogo para un xogo de... Lembremos que estamos xogando versión de PlayStation 4, pero non deixe de ser un xogo 2005. Aparte que entón 2005, pois metade da vida da Play 2, podemos decir. Por lo menos metade da vida en solitario. Pero Play 3? No, Play 3 xa saiu en 2006. Ainda así, que non é da última fornada. Pois sí que a sensación de escala do mundo é moi chula, ben chula. E o foguete comezan as festas. Aquí xa nos dá unha pista. Sí que é certo que o comezo nos guían un pouquinho máis no xogo. Logo xa o terceiro xa é un pouco máis difícil de atopar. Que eu teño empregado dúas rotas que non teño moi claras veces cales son cada Pues nada, baixamos por aquí. En este aspecto, pois sí que me lembra un pouco a mecánica, que creo que xa o comentaron os propios desenvolvedores do Elden Ring, a do cabalo. O cabalo que aparece no Elden Ring sí que hai cousas que me lembran moito. Por iso eu non tendo xogado a ningún Demon Souls, ningún Souls-like. Espérate, diccionario gamer para saber que é iso. Pois sí que o Elden Ring, por lo menos co manexo do cabalo, era algo que me resultaba familiar porque viña aquí do Shadow of Colossus. E de feito, claro, esta zona da praia, de baixar aí dunha zona máis alta, a zona da praia, pois sí que na primeira área do Elden Ring hai unhas zonas que teñen un aire. Antes de meternos aí na liorta, imos a chegarnos aquí ao mar. Isto, estou pensando, a mí sempre me chamou a atención tamén a representación do auga nos videoxogos. Entón, podemos ver tamén un pouco como se fai a auga en distintos xogos. Parece unha tontería, pero eu creo que ten matices. Dito isto, aí está. Aí está. Algo pasa. Ten casualidade que xusto chegue e rompan. Pues nada, a correr. Entón, mecánica básica, o que hai que facer sempre: coller un pouco de distancia, sacar a espada e ver onde están os puntos fracos. Xa vos digo, creo que o 90% deles, non todos, na cabeza hai un deles, pero estamos xogando en difícil, así que aí polo menos vai haber un ou dous máis. Sacamos a espada. Aquí a espada vai ir vindo. Si cabeza hai un. Vemos por aquí non hai nada. Por aquí pola dereita parece que hai un pouco máis de unha cousa. Pero claro, tamén temos outra cousa. Como chegamos á cabeza, por exemplo? Como subimos a él? Aquí onde hai que romper un pouco a cachola. Entón, xa vos digo, neste caso, vedes aí as patiñas que teñen debaixo unha cousa que brilla? Pois se brilla, alegría tamén. Todo xo co refráns que me invento que me sai aí. Entón, aquí xa temos que ir co arco. Moi ben. Que me conserva a vista porque... Vaime caer. Dinlle. Onde caes? Vale, caes pa aquí. Pois imos a intentar chegarnos. Aquí estamos. Pareceume detectar por ali unha zona azul. Con a outra perna, máis ou menos. Un nada importante: intentar chegar a unha zona na que podamos aguantarnos de pé. Podría ser aí arriba, sí, pero vou ir por outro lado. Sí que está moi mellorado, ainda que tamén está xa bastante ben no de Play 2 a pelaxe. Pero a pelaxe a verdade é que está chulo. No, isto é o remake. Antes explicamos diferencia. Boas, Maedro. Claro, remaster é o de Play 3 porque colle a base do xogo de Play 2 e mellora a resolución fotogramas. Este é o remake que se fixo para PlayStation 4 e estamos xogando en PlayStation 5, co cal supón que é xogalo como se fose
PlayStation 4 Pro. Sacamos a espada, porque a espada que fai que aparecen os puntos brillantes. Nada, por iso estamos recuperando. Gracias por sumarte, Pedro. Nada, estamos aquí aguantando como podemos aí. Está quitando aí. Como sempre, cando temos estabilidade, damos un vez ao cadrado e unha segunda vez ao cadrado para golpear. Unha vez ao cadrado, segunda vez. Creo que este punto xa está fora. Ui! Que soltei, pensei que estaba máis en vertical do que estaba. Agora mellor. E iso que se aplique el, que eu só teño espada, non teño filamento ni cousas. Entón, aquí sabemos que hai unha cabeza e xa vos adianto que creo que hai outro por aquí. Aí está, vedes que ahora está brillando no costado. Que creo que isto en modo normal non está. No modo normal só temos o de atrás de todo e de diante de todo. En difícil, pois meternos aquí un puntiño novo para estar entretidos. Entón agora, outra vez, cadrado. Se sacudisen moito mentre estamos co primeiro cadrado. Shadow Colossus ane para PC? Creo que non. Non me extrañaría que a estrategia que está tendo agora Sony en algún momento chegase. Vale, agora para chegar a cabeza dúas estrategias: ou ir polo costado ou facemos aquí por enriba. Pois unha especie de zona de plataformeo. Imos pola opción 2. Aí que se vai sacudir, oepa. Polo xeral, se prememos o R2, que é o botón de agarrarse, malo xa que callamos. Oep. Segundo. Todo lento, pasa que esto aquí como matando un bicho. Un segundo. Damos aí. Nada, estivemos aquí un mesiño tranquiliños sen facer streaming. Estamos ahora de pretempada aínda. Pillaremos velocidade en setembro. Agora vos lembro tamén xa citas que temos en finais de Pontevedra. Finais de agosto en Pontevedra. Caigo o segundo. Imos facer o de fuxir rápido, ainda que creo que nos vai pillar isto nada, porque Agro está ali bebendo na praia. Mentres ven Agro xa me pilla isto. Efectivamente. Vou baixarle un nada a música. Dame a sensación que está un nada alta, en diferencia que cando falo eu. Descansando un poquinho. Agora xa estaremos preparando tamén tempada que ven. A idea é seguir co podcast. Estamos pendente de poder publicar o podcast que fixemos en Monforte, en Pobra do Brollón, dentro do fanzine de Lemos. Que seamos Lara máis eu máis dúas persoas máis falando de cine e videoxogos. Vede que agora hai dúas sombras. Creo que o patrón é fácil de saber por onde vai. Entra Hans Zimmer, córgano outra vez e fora. Pois esta mecánica, o xogo neste aspecto é moi básico, moi fácil de saber predicir o que vai a continuación. Outro coloso, outra estatua que logo vai para o tacho. Fall Guys, daremos. De feito, se hoxe rematamos ben de tempo, podemos intentar darle aí un Fall Guys. Pois o próximo xogo é unha cobertura xigante que se ergue ata os ceos. A furia do xigante dormido estilaxa a terra. Que fai retumbar a terra. Este é un dos que aparece en casi todos os cartéis, tal. Fall Guys apuntas tamén, vale. A miña idea, a ver, imos de bo ritmo, que comezamos a xogar o xogo. O sea, comezamos directo a 6:30. Xa levamos dous colosos e ainda nos papamos toda a intro, todo iso. Imos vendo aí, imos falando aí. Se seguides por aí e tal. E como moi tarde, ata as 9, tirarei. Pero, claro, é o que tencho ya. De todas maneiras, para o curso que ven, sí que intentaremos ter un día fixo para facer directos de... Dixen para o curso, sí, para o curso que ven. Un día fixo para os directos de Fall Guys. E a miña idea é ter aí unha sinerxia con outra canle de Twitch para montar as nosas salas privadas. Entón, malos a que entre dos creadores de contido que estemos por aí, pois non formemos así xa. Podemos formar así equipos. Os que vides da parte de Recuncho, os que vides da parte da outra persoa. E vou sacar unha espada porque temos que saber para onde queda.
Que ben apuntei, xa pa aí, mallao. Entón, este sí que está un pouco máis afastado. Entón, imos indo cara ali. E logo veremos que, claro, hai unha serie de montañas, vales, estas cousas que pois temos que ver pa onde chegamos. Como chegamos? Por exemplo, ali vedes, aquí hai unha especie de ponte. Cale o zoom? Ah, vale, xa está o zoom posto. Por aquí hai unha especie de ponte que creo que podemos cruzar por aquí ou ir para o norte. A miña dúbida é por onde é mellor. Eu creo que imos ir por esta que temos aquí cerca. Así tamén vemos un pouco de escenario que non pisamos para non repetir. Sí, a vegetación, a primeira zona sobre todo. Tamén hai outra do Elden Ring, a cuarta zona que chamaría eu, que tamén é un pouco da caminera. Pero, bueno, claro, obviamente este xogo é anterior. Eu entendo que é un pouco sen entender moito de estilos, neste aspecto. Pero imagino que cando se intenta buscar un aspecto medieval europeo con fantasía, o mapa, sí, claro, porque tampouco é super aberto hai pois o normal, ti se vas de Monforte a Ourense, pois non podes ir en línea recta, porque tes Vals, tes a Ribeira Sacra, tes o Sil. Pois tamén, aquí vas a cabalo, non podes ir voando como nun GTA. Entón, eso sí que ten cosa parecida. Imos a chegarnos a aquela estatua, que así tamén comentamos o tema de estatuas. Aquí, esta guía, en principio, sí que se facemos o de fliparnos e saltar, creo que podemos agarrarnos a ela. Pero non estou aquí para facer aquí iso. Ah, o estilo grabado tamén, sí. Sí, eso pensei no antes tamén, sí. Pero logo tamén o acabado, o sea, aquí o da pradeira, todo isto, as rochas, non sei se eso, a representación tan medieval europea. Ui, baixei un pouco. Aparcado eu. Isto sería para... Que botón hai que premer? Que botón hai que premer? Abro. Non sei que botón hai que premer. Que botón hai que premer? En principio isto para salvar a partida. No, este momento no, que non sei. Ah, vale, sí. Bueno, vou gravar encima disto. Sí, venga. Creo, eso xa foi. Xa era un grabado automático, pois non sei. Isto en teoría debe ser que teño vida a tope ou non sei, pero en principio isto sirve para... Imos... Aí está. Está o lagarto dallo rabo. Entón, por aquí, por estas cousas, sempre hai un lagarto. Aí está, védelo. Estou apuntando a él. Dinlle, moi ben. Joder, chegar en cher, entón, claro, teño que darle rápido porque non sei se o matei ou non. Se teño que darle varias veces. Aquí non lembro moi ben por onde se subía rápido. Entón, a ver se sigue o lagarto onde estaba. Se a verdade que, claro, estou aquí confundindo os controis co Horizon, un poquinho. Aquí está o rabo. Entón isto podes apañar. ¡No! Teño os controis que non estou ben pillados. Entón, o rabo do lagarto, digamos que nos fai medrar a resistencia. A resistencia, lembramos, é o tempo que podemos estar aí agarrados a... decir, a pedra como esta que me estou tirando. Pero como se pillaba isto? Que botón, Abro. No. Esto. No. Abro. Pero, con que botón se pillan as cousas? Ah, vale, as viñas. Corre dos, moi ben. Aí está, entón medra un pouco a resistencia. Digamos que a maneira de mellorar, pois como estatuas como estas, vedes que temos aí outra aí ao fondo, tamén habería un lagarto. Creo que tamén había unha especie de viaxe rápido entre... No mapa podes coller... Porque agora este sitio saime no mapa, este punto. Pois non o sei. Vou ver se son quen de activalo. Creo que teño que activalo. Ah, vale, o botón de agarrar. Entón aquí queda activado. Efectivamente, podría guardar partida. No de Play 2 era iso. Ahora creo que che deixa gravar donde queres. O sea, guardar partida donde queres. Pero no Play 2 sí que só guardabas nestes puntos. Entón agora creo que aparece aí no mapa, sí. Non sinto ben porque estou xusto en riba, pero sí que aparece aí. Entón, volvemos. Terceiro coloso, que logo non dá tempo para Fall Guys nin para merendar. E estaría máis ben cara á dereita.
Entón, imos por Agro. Agro! ¡Agro! Onde estás, Agro? Aí está. Que bonito Agro, que bonitiño. ¡Agro! Agro. Entón. Mais ben, cara ali. Ahora, espérate que non haxe aquí un barranco. Bueno, hai un pouquiño. A ver, eu creo que por aquí. Ai, non sei se baixa por aí. Temos que dar unha volta por aí. Sí. Yeah. Agro! Aí está. É como o programa da... Está moi ben este bonito homenaxe a TVG, ao programa Agro. No Agro. Vale, entón, mira, aí temos outra estatua destas. Más templo, sí, un templiño. Outro cabalo chamase Labranza, efectivamente. Se vemos... Ben, xa que estou... A ver, eu creo que non vou ter moitos problemas xa co que tiña avanzado das partidas anteriores a nivel de resistencia. Co cal, se vexo o lagarto rápido dando unha volta rápida, pois... imos por el, senón, pois... seguimos camiñando, que hai que pasar o xogo, tampouco ten moito... Xa vechedes a mecánica cun lagarto, co resto máis ou menos é o mesmo, só que máis lento. Ali está. Sí, é unha destas cousas que non se notan. A ver se dou ben. Matei a árbore detrás, eso está importante. Claro que non teño un ángulo bo. Agora sí. Sí, parece que vai flotando. A ver, non te movas. Agora pilleite. Aí está, moi ben. Aí está, pillamos. E medra moi pouquiño, non se ve case o que medra. O que pasa é claro, cando levas 20, pois xa notas a diferencia. Volvemos a Agro. É o mismo, ainda non paramos en ningún, pero cando vexamos así como árbores en varios sitios, pois tamén terán froitos que lanzándolle unha frecha caen ao chan e podemos apañalos e recuperar vida e aumentar a barra de vida. Imos ver se por aquí hai camiño. Problema que temos ca espada, a non ser que pasemos o xogo e teñamos unha espada especial, que agora por aquí non me vai indicar nada porque non dá o sol. Entón, pois nada, seguimos por aquí un poquinho ca esperanza de que efectivamente o rabo sempre é unha cousa interesante a ter en conta. Todo na vida hai que ter en conta, porque senón... Sí, bueno, dixo por falando de rabos mentras paso por aquí polo val. Cousas, por se vos perdedes algún directo dos que imos ter, que lembramos van ser mañá e logo o martes e mércores da que ven a 6:30 comezaremos todos os directos do Shadow of Colossus, un pouco xa para ir pillando o rimiño de tempada. E logo con fin de festa, pois un Fall Guys ou o que xurda. Se non os podes ver e de los poder ter na canle de YouTube, que non sei se deixalos directamente enteiros ou con pouquiño de edición, pero con pouquiño, o sea que vai quedar case o directo íntegro. Únicamente edición non é unha cousa que repitamos un poquinho máis. Agora vou tirar para aquí porque mira, outro lagarto. Pero este lagarto creo que non ten rabo pintado. Como saia da Carolina. Entón iso, que se vos perdes segundos directos, pois estás interesados en ver tamén todos os colosos, así un pouco, que podamos comentar aquí, con chistes malos sobre Labranza e Agro, pois aquí estedes. E agora, pois aquí temos un clásico efecto de patrocinio, no que Agro nos patrocina a Tenda Arcuncheira. Graciñas, como sempre Agro, por estas recomendacións. E agora, cando atopemos un pouco de sol, pois imos volver a sacar a espada para ver onde nos queda o... Vale. Ese lagarto podemos disparar? Sí, pero pasa que non deixan o ramo. Sí, é verdade que a cámara vai cambiando un pouquiño tal, porque realmente tampouco necesitamos moita precisión, porque, por intentar dicirvos, realmente a sensación que nos manexamos a Wander, non o cabalo. Manexamos a Wander, que damoslle patadiña, entón é como que acelera un pouquiño. Sí, aparte nos podemos mover a cámara, claro, podemos mover para arriba para baixo, rotar un pouquiño. Isto xa un pouco xa en plan tiri, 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 tiri. Porque estou cantando Verano Azul cando quería cantar Bonanza, non sei. En fin, imos ver. Se me metín por onde é, creo que non. Porque xusto para atrás, verdade? A ver. Se acabo de xirar. Por aquí. Que me dixeu por aquí polo medio? Vale, creo que hai un camiño aí que podía ter empregado que non usei. Vou desfacer un pouco o camiño.
Isto sí que é un... Como en todos os xogos que precisedes orientarvos un pouquiño, xente que lle coste un pouquiño orientarse, este non é o xogo máis doado. Vale, va. Que é un pouco xa máis orientación... E me demos chamar realista, dentro do que cabe. Entón, eu creo que ahora por aquí, a esquerda. En algún momento ten que haber outro punto para ir para a esquerda. Si, aquí hai un camiño para a esquerda. Pinta que podría ser por aí. Logo agro, se non ten moito camiño para camiñar, pois camiño para camiñar, moi ben. Este xa ten outra pinta que xa foi por onde viñemos antes. A ver se agora saco un pouco de sol. Mira, aquí hai un pouco de sol. Aquí foi cando me desviei, eu tiña que ir para a dereita seguramente. Sí, pinta que por aquí imos ben. Aí está. E como vedes, agora, mentres non hai ningún coloso ni nada disto, nada de música. A música está clara que só para remarcar momentos tal. O demais sí que nos potencia esta sensación de estar sós neste mundo que está completamente baleiro, salvo de lagartos. Lagartos e mercados. E aquí así. Este xa ten outra pinta, efectivamente, sí. Ahora sí que estamos na zona que é. Aquí xa temos a pista. Estás con esa musicarpa. E unha cousa que me gusta moito, que tamén pasa logo no Zelda, imagino, Breath of the Wild, que o teño pendente. Mira, igual é outro dos que teño marcar aí. Pasa, o Zelda Breath of the Wild é xogo bastante longo. Eu meterme en xogos de máis de 14 horas para facelos en streaming, de momento non me atreo, por aburrirvos vos e por aburrirme eu. Pero isto de ter as marcas de temos este edificio central no medio do mapa e telo aí como referencia sempre, a min unha cousa que, bueno, non sei, é unha tontería, pero me chama a atención. Temos aquí unha primeira novidade en canto a controles, que temos tamén pois as seccións de auga, que teño que volver a recordar como iba o de nadar, pero bueno, creo que básicamente temos aí un pouco para bucear, sumerxirnos un pouquiño, non é tanto ir a profundidade, senón, pois eu que sei, imaginade que hai algún coloso que esconderse un pouquiño. Creo que non vai ser o caso de agora. Tamén pensade a auga. Esta auga en PlayStation 2 seguro que non aparece, xa, con todas os reflexos e demais. Joder, está chulo. Xa vos aí se ve un pouco reflexada a pedra. Eso está... Bueno, non é nada que non vexamos agora, que estamos acostumados na xeración actual, pero, en fin, que un pouco a mellora. Que eu sempre defendo que xa en PlayStation 2, incluso Dreamcast, son xogos que ahora mismo lles metes un remaster e aguantan ben. Un dos exemplos máis clásicos que sempre comento aquí é do Final Fantasy X e o Death 2, que é un remaster, te drop tamén para Steam e casi todas as plataformas que os ocurra. É un xogo que, quitando o modelado con os personaxes que non teñen todos os polígonos que podrían ser, pero aguanta moi ben. Visualmente non ten tanto problema. Sí, aquí non sei se isto é o salto que comentaba Farún, pero aquí temos que facer este salto aquí e agarrarnos. Subimos, epa. Así. Non sei que estou agarrando mal aquí. Espérate, igual teño para aquí. No. Algo estou facendo moi mal. Ah, vale, no. Vale, sí. Entón agora aquí, miro para fora. Xa está. Entón, subimos aquí. E agora, a ver se lembro este como é. Porque este xa, claro, canto máis avancemos no xogo, menos me vou acordar como iba o chollo. Que maravilla. Esta cámara está moi chula, porque hai xogando co fondo cada torre esa. Entendo, digo, pois non dicides, por que se esperta agora o xigante? Pois porque temos esta espada que en principio é que pode cambiar as cousas e todo iso, por iso podemos sacar con este xigante. A espada antiga. Aquí temos este señor que ten unha especie de man espada tamén, de pedra. Aí vedes a súa man esquerda. E a verdade é que este é xa bastante chulo. Vale, direi, eu xa sei exactamente o que teño exactamente. Sei cal é a trampa para facer, pero antes, bueno, direivos que hai un botón xa para manter esta cámara que en plan
enfoca ao xigante. E que unha maravilla a escala. A sensación de que somos aquí David contra Goliat. Unha maravilla. Facemos o de sempre. Ver os puntos. Temos un por aí polo brazo esquerdo. Seguramente a cabeza xa vos digo hai un. E creo que hai outro por aí polo torso. Creo que o novo do modo difícil é un dos brazos. E cuidado que este vai con todo, Empezar a ver. Por aí vai ter un. Aí no brazo está outro. Vedes que xa está aí marcado. Claro, xa podemos marcar así directamente. Así sabemos sempre. Creo que aí no torso hai un. E logo está un na cabeza. Entón, agora, como sempre, como subimos? Como subimos? Neste caso, por las pernas non podemos agarrarnos a nada. Podríamos intentarlo, pero xa vos digo que nada. Entón, ás veces, pois, temos que provocalos un pouquiño. Fan algún movimento que nos pode axudar. Aí está, vedes no torso que ten. E outro xa vos digo que é na cabeza. Vai, xa se lleve aí na cabeza, que na cabeza. Esos son os 3 puntos. Entón, con frechas poderíamos matalo. Técnicamente creo que sí. Pasa que podemos tardar, pois, 4 streamings. Entón, a ver se lembro exactamente onde estaba movida. Sabedes que a espada de momento non me tocou moito. Hai un poquinho de vida, quitamos, ollo. Pero de momento nada, que pasa? Aquí está a cousa. Que diferencia este tramo do resto do terreo? Que isto é pedra e outro é máis ben, pois, terra. Entón, aí está. Vai lanzar o ataque, atención, corremos. E aí vai ser un pouco do que tiña na man. Aquí a música xa cambia porque dis, ajá. Entón, agora creo que sí que agora temos que deixar que afunda a espada na terra. E a partir de aí, aquí hai un par de posibilidades que non lembro moi ben como iban. Que ahora sería, afasteime demasiado, creo. Sería isto. Ai. Bueno, pero por aí iría a cousa. Non me pises que non levo. A ver, lánzame aí a espada. Dalle aí. Dalle. Ah, se llevas dar. Espera. Aí. Veña, imos. Técnicamente aquí hai unha maneira máis chula que agora aquí, saltando. Pero non me sae. Xa vos digo que non me sae. Veña, a próxima facémolo ben. ¡Ey! Estoy aquí. Nada, seguimos dándole ahí. Ahí ven. Ahora sí. Agárrate a algún lado. Creo que estoy en pelo, muy bien. Por un pelo, ajá, basta. A ver, agárrate. Claro, aquí nós xa temos unha vantaxe de resistencia importante. Entón, isto seguramente habría que ser moito máis preciso, moito máis eficiente nos tempos de ir trepando por aquí. Teríamos que facer unha pausa aí un pouquiño cando non se zarandee moito. Teríamos que facer outra pausa aí. Entón, agora lembramos onde tiña os chismes, non lembro. Un no brazo esquerdo, outro no torso por diante, creo que era. Imos polo da cabeza, que é máis fácil. Seguro que aquí estamos en vertical xa, vale. Cambiamos a espada. Vemos que todo se mueve de arriba a cabeza, bailando. Muevo las piezas, muy de Alaska. Muevo la cabeza, muevo el pie, muevo la tibia y el peroné. Aquí ahora. Movimiento de cámara así dramático que ya acabo de dar. Oye, aquí que a veces vamos ¡epa! Aquí está un señor facendo headbanding como estuviese no Resu. Muy ben. Cando acabe co Resu. A la veña. Señor, déxame. Efectivamente.
A ver se desaparece a marca e que temos que ir xa a outra marca nova. De momento ainda ten. Estou facendo agora golpes moi rápidos, porque senón vexo que non mo interrumpe. Vale. Semella que está. Ollo. Ollo co headbanding aquí. Ah, non, ainda ten a marca, A ver. Agora. Si, agora está. Agora hai que baixar de aquí con seguridade. Ou autólogo, como estou facendo agora. Vale. Baixamos. É unha cousa, e agora estou pendente do xogo, pero vos mirade a paisaxe que vedes polo fondo e todo iso. Olha, son detalles. O sea, dache esa sensación de escala grande que ten todo o xogo. Que xa na versión de Play 2 había esa sensación, víase moi ao fondo todo. E nada, o que si, teño que andar pendente da barra de resistencia, que estou aquí en modo paso de todo. Este brazo xa está, vale. Entón agora, eu vou subir ao lombo, a ver se me podo poñer en vertical. Agora subir aquí está máis complicado. Aí está, move, aí está. E agora, como recuperamos a resistencia? Poñéndonos de pé. Agora aí, estou recuperando un pouquiño. Eso é. Nada, recuperamos un pouquiño. Mentras facemos, ui, movimento de cámara así un pouquiño para darle un pouco un toque. Opa. Vale, e agora, non lembro, está por dentro ou por detrás? Si que era, creo que non en Vigo. Se non é en Vigo, é en Pontevedra. Basta. Perdón. Onde me agarrei? Aí estamos. Ala. Piercing. Quédanos un último. Ya lo vai. Que a verdade que me dá un pouco en magua todo isto. A verdade que dá pena este momento con esta música. Ese plano exterior, así como en helicóptero. Tremendo. A torre por aí. E outra vez volvemos ao de sempre. Onde está? Xa non me vai dar tempo nin tirarme a auga, que é o que quería fazer. Xa me pillaron. E volta a comezar, imos outra vez ao palacio. Iríamos neste caso, pois xa co cuarto coloso. Xa levamos hora e 15 de directo. Pois eso, lembramos que escollechedes vos en redes sociais Zero Shadow of Colossus. Imos dividir en 4 directos, que imos facer as 6:30. Hoxe o primeiro, mañá o segundo, e logo martes e mércores da que ven os outros dous restantes. Sí, os tempos, a ver, neste enredo un poquinho máis, pero a ver, son 16, 4. Sí. É un xogo que de speedrunear podes facer un directo, Eu neste tamén pillei difícil, que é un modo máis lento porque temos un punto máis que matar en cada isto, pero sí que é un xogo que nun directo de 3 horas. O que pasa, me gusta pararme un poquinho, ir parando aquí e ver o do lagarto, vendo aí un sitio un pouco máis. O vosso próximo adversario, nunha terra de vastos prados verdes, guiado por fileiras de sepulturas. É xigante, mas non recioso. Mira, eu pouco sei de portugués, Digo, isto non é personaxe, isto é portugués, o que me costa ás veces. Pois nada, seguimos. Neste caso sei máis ou menos cara onde era. Ai! Fixados que pombas, creo que isto é unha cousa que pasa, que hai tantas pombas como sombras. En plan, creo que agora habría aí 3 pombas destas. Vamos aí a todo isto. Pues nada. Imos chamar agro. ¡Agro! Agro.
Labranza. Bonanza. A revista fin de semana. E mentres, creo que máis ou menos para aquí, efectivamente. O noso mar era un dos colosos marítimos. Moi ben, e aquí, nese momento, que non lembro os controis. Isto é porque mira, no Horizon Forbidden West, cando vas en monturas, é ca cruz. Eu creo que se accede por aí. Hai como unha especie de val. E a partir de aí imos chegando. Sí, pero esta cámara está moi chula. Moi un pouco así como cámara en man. Non cámara en man, pero cámara que vai tamén rotando con nos. É moi cinematográfico, non? Cinematográfico chamalle bonito tamén. Hai un lagarto que acabo de pisar. Moi ben. De bruma, debemos estar pasando en zona Mondoñedo. Claro, o chamativo nesta época, acostumados. Ah, xa estou, carai. Pensei que ainda había outra zona. Pois aquí temos un que este vai ter outra forma distinta. A ver, o primeiro e o terceiro eran humanoides, digamos, en forma. Camiñaban a dúas patas. O segundo unha especie de touro lentiño. Este, se non lembro mal, creo que vai a 4 patas. Se non ten máis. Neste caso vemos que temos unha especie de pequeno prado aí nunha zona máis recollida. E agora seguramente por aquí estas estruturas, pois mira, aquí xa temos unha das fases que xa o nivel che dá un pouco, xa o sitio polo que imos estar dache un pouco tamén a mecánica para superar o xefe. Non é tanto as súas mecánicas, que tamén, aquí o tedes, senón que tamén temos que valernos bastante do escenario para poder resolver o puzzle en sí, porque tamén é un puzzle de acción. Non deixa ser un puzzle de acción porque tens que atopar a maneira de subir a cada coloso. Logo cada coloso xa un pouco máis habilidade de como trepar e tal. Fixados que aí ten unha ferida que nos vai valer tamén para cousas. E, pois o de sempre, fuximos un pouquiño. E ca espada. Esta é unha das músicas máis pausadas de bosses. Por que? Porque aquí é cando ainda non sabemos moi ben que facer, nin como actúa. Non vai cambiar a música cando tal. Como sempre, cabeza, sí. E logo por aquí, xa, por abaixo, polas patas nada. Se nos un pouco máis a media altura, pode que ali pola parte traseira parece que pode haber algo. E mira, por este lateral pinta que hai algo. Por este lateral, por os dous laterais, pode ser, sí. Logo cabeza está clarísimo. Entón, chamamos de atención, a ver que fai. Eso é pel, non é pel, non se vai enterar. Por onde ten pel? Hola. Vale, entón, aquí vemos que temos unha especie de galerías que van a ser importantes. Opa. Ves que aí está golpeando pola zona. Entón, se non lembro mal, aquí hai dos posibilidades que agora non me lembro moi ben. Non sei se se asomaba por aquí, entón aí podía aproveitar para algo. Está por aí arriba. Bueno, ao chamar a Agro tamén lle chamo a atención, claro. Ollo. Agora a cousa é se intenta meter a cabeza para verme. Creo que non lembro.
aquí. Entón, se sigo recto... hai 4 entradas. Aquí sería para ir para a esquerda, pero eu quero ir para o outro lado. Entón, se sai do outro lado, o outro pensarei que me metí por aquí, por onde estaba antes. E agora, en principio, debería telo ali. Efectivamente. E agora ese se agacha para... Aí está, esta mecánica. E agora aí, a ver se aguanta. A ver se chegamos, a ver se chegamos, a ver se chegamos. Hola, Agro, non molestes. Ah, no, a ver se chegamos, non. Esos son quen de saltar iso. Non, pues vou usar outro método. Este de aquí, non. Aí estamos. Ui, no, xusto no momento, Aí estamos. Moi ben subido. De feito, adiantamos un pouquiño, porque o normal de subir por detrás, porque aí temos logo a ferida esa que vos decía antes na intro. Pues nada, cabeza e logo para o resto de partes do corpo. Cando pare de mover e cando lle podo dar ca espada. Isto foi un golpe bastante cargado. Outro máis, 1, 2 e... Creo que xa está a cabeza. Desaparece a marca. Non desaparece a marca. Quedei un toquecín máis. Xa está, ahora sí. Ahora creo que sí que está. Vale, imos intentar que non me bote moi fora. Ai, vou soltarme xa. Moi ben feita esta. E quédame outro punto, que non sei onde está exactamente. Lateral debería estar, porque esa ferida creo que bo ritmo parkour, sí, parkour. Esta ferida é para ceder a cabeza realmente. Se subísemos por el polo lombo, teríamos que acceder. Voy a la ferida para que esté un pouco máis tranquiliño. La ferida básicamente para que baixe a cabeza. Eso que vai facer agora aí. ¡Ey! Vale, estará no cuiño. A ver, ao ir coa espada debería estarme xa activando, onde? E logo tampouco ten tanta zona de per. Se eu intento usar a espada en riba del. A ver. Ai, epa, que bugger. Aquí abaixo hai algo. Epa. Que se ponga a dúas patas. Maravilla. Aí está, aí está. Epa, que fun por lo que non era. Ah, que aquí tamén hai, moi ben. Perfecto. Vale. Pois un aquí longuiña. Esta xa está, creo. Efectivamente. Faltanos a outra. Opa. ¡Show! Moi ben, aquí estou facendo un parkour raro. Xa vos digo, cambiou un pouco no remake a detección de... Que teño medo de soltarme aquí. Teño medo de soltarme que me chimpes. Déxeme dar un espadaciño, que xa non é nada. Tengo que soltarme un segundo. Xa vos digo, dá momentos un pouco raros, pero prefiro isto que no anterior, que era super frustrante. O sea, no original de Play 2, que había momentos que eran frustrantes de que non dabas feito nada. Non lle estou dando na zona que, entón... Voy arriba. ¡No! Sí, home. A ver. Agora sí. Sí, agora sí. Cuarto. Son 7:59. Pois mira, un pouco plano que tiña pensado, que era en cada directo hora e media. 4 colosos. Sí, en oso. Oso. Oso que non oso. Oso. ¡Agro! Agro mellor non, que a sombra.
E nada, volver a comezar. Creo que imos ir polo quinto. E logo, se estamos para Fall Guys, podemos meter un Fall Guys, que fai que non facemos. Fall Guys, onde xogaría Fall Guys? En Play 5, si, en Play 5, xa está. Agro foi... Agro como sabe que lle toca volver para outro lado, eu creo que xa vai tirando pala. Así, home, que te van a matar outra vez. Vou para o palacio. Xa vedes cale a dinámica. Moi minimalista o concepto do xogo. Ahora hai 4 sombras, hai 4 estatuas derruidas. Pois iso que nos levamos. Aquí, Agro ahora está aí, pero está facendo toda a movida esta para qué? Que decir, sempre o mesmo, pero hai unha variante sempre entre as... Hola, Agro, bonitiño, veña, está. Está Agro dicindolle, é tontísimo. Leva xa 4 veces que lle paso o mesmo. Que di, dormin agora? O voso próximo adversario é... Quen que proxeta unha sombra colosal a través dun lago nebuloso. Ao voar polo ceo. Se proxeta a sombra cando voa polo ceo. Alcanzalo non será doado. E aí temos a estatua. Así que, ora ben, o primeiro coloso aéreo. Así que tamén si rematamos así en alto este directo. E aí xa vemos que hai pombas. Sí, ahora se sei traducir o que pon. Como estaba a frase partida non tiña sentido. En fin, vedes as pombas que tamén están relacionadas, xa vos digo, creo que van medrando ao número das sombras e dos colosos que levamos. Que isto simbólicamente pois ten un seu despois. Entón, seguinte, chamo Agro. Eu creo que agora este, o quinto, creo que queda... Creo que queda pala. Efectivamente. A ver, un xogo, cantas veces podo terme pasar este xogo? 4. Seguramente. Creo que 3 veces en Play 2 e logo unha no remake. E ao principio teño xogado máis. O sea que seguramente o comezo logo un poquinho máis. Bueno, imos para lo. Xa vos digo, normalmente os primeiros están máis preto do castelo. O resto están máis afastados. E nada máis lembrar... Bueno, creo que os que estás vendo agora xa levas desde o comezo ou mensaxes desde o comezo, xa me escoitaches, pero iso que estamos última fin de semana de agosto en Pontevedra, no Lerezap, concretamente o domingo a 6 da tarde no Pazo Cultura. Facendo un trivial destes que facemos aquí en Recuncho Gamer, preguntas novas e cousiñas, alguna cousa de Dicionario Gamer que temos que aproveitar. E haberá premios. Primos, eu creo que haberá hasta 5 premiados. Tamén, en principio, teño pendente de confirmación. Se eso se fai en streaming, a idea é que tamén se poda participar desde casa. Ou bueno, desde casa onde estedes seguindo o streaming. Pero para iso, nas vindeiras datas, pois xa vos dou máis información. Pero se sabedes que máis ou menos pois como se participa desde o móvil, ca ferramenta de Quizif que entregamos aquí, pois tamén podes participar desde casas. Se o acto se retransmite de streaming, que é o que teño ainda que pechar. Dito isto, pois nada, rumbo ao quinto. E xa estamos aquí. Esta é a verdade que non tiña moita perda. Agora, zona. Aquí xúntase que temos un coloso de aire pola pista que nos deu Dormin. Pero ademais, como vedes, un recinto con auga. O acceso a él, pois non lembro exactamente por onde, pero hai que investigar. Eu creo que hai que bucear por ali. Seguramente haxe algún botón para nadar máis rápido. Pode que así. Neste caso tamén bucear, pois merma a nosa resistencia. Aquí temos este camiño para ir pasando por aquí. Nova zona. Saltamos ben aquí, sí. Vale, que aí facemos P. Moi ben. Este está ben bonitiño. É dos meus favoritos este coloso. En xeral os aéreos gustanme bastante. Poden ser un pouco frustrantes, pero o concepto da batalla en sí ten bastante epicidade. Así que, quinto coloso.
dicir que nas cinemáticas nós tamén podemos mover a cámara, e estragar o plano, como estou facendo agora. Bueno, agora que seguir. Cousa que tamén pasa no Pace Dragon Saga, que chama a atención as semellanzas que tienen algunhas cousas. Idioma inventado, estética ten puntos en común, o de mover a cámara, cinemáticas. Cazo bicho, Es un jorrión dos boss. Pois, sí, é todo o día, digamos. Por eso que non sei, evento vai ser a nivel... Pois mira, se te vas a por Leza po domingo, eu seguramente ás 5 hai un torneo Fall Guys. Se non dura moito antes do meu, pois igual me paso por aí tamén. Dito cal, como era este xefe? Creo que hai aquelas plataformas que podemos chamar a atención e logo unha fantasía. A música deste xogo tamén é que fai moito, Xa a ambientación é chula, pero este momento estás unha cousa malsana agora mesmo. Entón, creo recordar, aquí temos como 3 plataformas. Isto é a pista. Entón, sí, ahora é atopar o botón que é. Imos chamarle a atención. E aí ven. E agora ven. Mal. Vale, entón polo do medio. Volve. Sí, volve. ¡Ah! Xa ramplou comigo. Veña, ala. Ostras, sí que hai unha maior sensación que non lembraba no de... Oye, que volvo outra vez. Non lembraba no de Play 2. É como que se levanta a auga tamén. Esa sensación de que como cando pasa un avión. Uf, a ver, aí vai. Imos chamar a atención outra vez. Non é que vayamos a acertar. Entendo que se fai ese grave e que algo quere. Onde vai? Ven pa aquí, ó. Ah, eso que sí. Encontros na colosa fase. Teño unha teoría. Xusto ahora que me movo. Onde vai? Vale. Dorme. Sí. Con iso, sí. Miña dúbida, hai por aquí máis... No, vale, non vale co silbido. Hai que atacalo, vale. Que vai ser eso. Vou ir para o medio. Se son quen de saltar unha plataforma destas. Vale, onde vai? Vale. Vamos a ver si le damos. Aquí. Ahora. Sí, no aspecto plataformeiro. É un pouco flotante todo. A ver, esta cámara aquí. O problema é cando se mergulla a cámara, que non se dá gran cousa. Non.
Non tes moita pinta de virar antes de tempo, ou si? Si? Non? Arrediola. Este ruido foi novo. Ollos en laranxa. Si, non, xa sei, xa sei. Creo que ahora sí, pode ser. Ten outra pinta, non? Si. Agora ese vou do lado que é. Vale, si. ¡Ay! Ya estamos. Que son momentazos estos, Son momentazos. Entón, non fixen os deberes, non sei de onde hai que darlle. Pero agora mismo hai que darlle a aguantar aquí. Ah, vale, xa sei. Vale. Aquí non nos podemos agarrar. É que mirad que plano, mirad que plano. E que dan gañas de coller o modo foto e poñerte aquí en plan a todo isto. Que isto creo novidade tal. Epic Fight, efectivamente. Claro, pero é que mira, claro. Bueno, tampouco estou facendo un plan de nada, pero en fin. Agora teño medo de quitar o modo foto e caer. Isto xa me estou vendo ver. Faltoulle pouco, moi ben. Bueno, en fin, esta a dereita xa está. Hai que ir a pola outra. Agora que está un pouco en plano. Íamos pensar que na outra tamén. Uepa! Na outra tamén hai. E na cola, porque este na cabeza non. Ui! Sí, hai outra. Ui! Agarra. Está. Bueno, que hai que irse dando, Este streaming non acaba a hora que acaba, senón. Vale, agora eu creo que hai que seguir o proxecto. O sea, o normal sería ir agarrado, sabes? Pero eu creo que está máis doada de todas. E agora 3, 2, 1. Eu xa me soltei. Alabou. Un poquinho de problema cas partículas, que era en plan como que o chorro negro que saía do rabo iba como pegado ao rabo, non era como independiente. En fin, para variar tamén, pois verán agora as cousas esas que me perseguen. Aí veñen, xa sintúo, aí vai. E ala, foi. Pois ata aquí o capítulo primeiro de hoxe do Shadow of Colossus. Seguiremos mañá a mesma hora, 6:30, cos Colossos 6, 7, 8 e 9 seguramente. Prefiro deixar o último día 3 sós. Por aparte, o 13 creo que é bonito de ver. Entón así xa o terceiro quedame co 13 e o noveno non que vemos outra cinemática, de todas maneras. Sí, a ver, non explico tanto como nun Sonic, porque tampouco teño tanto. Pero, en fin, quinta estatua, fora. Aí está esa águia. Cae cabeza, non cae cabeza. Aguantou aí. Xa ves que interese tiña iso. Pero, en fin, cada un se fixa no que se fixa. Imos darlle o Fall Guys, se vos parece. Se alguén quere darlle, pois, sendo os que somos, pois, xa sabedes, mandade a solicitud de amizade a Gitolog. Imos ver que nos conta, porque isto non o imos ter mañá, que hai que agarrar a partida. Un xigante que se esconde sobre o templo. Este calé, ai, xa sei calé. El ansía destrucción, pero non é ningún tolo. Pois este, xa vos adianto un poquinho, vai ser un señor de barba. Así. Vai arrancar máquinas, moi ben.
Dito isto, pois nada, guardamos aquí partida, asegurarnos que está todo en orde. Grabación manual. Claro, isto ten automático, imos comprobar agora. Imagino que efectivamente xa me partida guardada fai un minuto, 5 derrotados. Pois nada, xa está, empezamos a guardar para asegurar. Aí está. Imos unha conta que onte estaba facendo aquí. Cantas pombas brancas hai aí xunto a... Fixados que hai unha pomba branca por ali. Se vou despaciño. Imos chegarnos despaciño a pomba. A ver se agarramos. Aí, no, sei correndo. Aí, agarrei unha delas. Mira. Super útil todo isto. Nada, pero unha tontería para probar. En fin, desde aquí imos sacar como sempre para localizar onde é o seguinte coloso. No mapa non temos ninguna pista, só aparecen os que xa derrotamos. Así que temos que sacar a espada e donde nos indiquen os raios do sol. Entón, vemos que por aquí non, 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 por aquí non. Caralí pinta que vai ser o noso próximo destino. Cara aquel bosque. Pois xa sabemos, tirámonos como sempre. Chamamos a Agro. Tamén pode ser o seu curmán labranza. Aí ven Agro. Llamamos que o nome do noso cabalo. Agro, sí. Subimos aquí. E imos camiño a onde nos marca o raio de luz, que con esta espada antiga, esta espada máxica que nos dá esa posibilidade de acabar cos colosos, como comentamos antes. Hoxe a verdade é que estou un pouco máis difuso. Igual que o comezo do xogo teño bastante familiar. Sí que este sei que inimigo é. Non sei chegar de todo directo. Tirarei de mapa un poquinho. Pero a verdade é que ahora mesmo non lembro xa logo o sétimo e o oitavo coloso, que van ser os que van despois. Non teño moi claro cales son. Non, eu sí que lembro que este hai que pasar por un bosque. Pasemos así, por aí ben. Eu creo que imos por aí ben. Como veis, estos planos super bonitos, en plan con todo o aire. Estou nos golpeando aquí un pouco ca cámara, pero en fin, este vemos así que sigue sendo moi xogable. A parte que é espectacular o plano que nos ofrece a cámara. Este bosque, a verdade, que mellora bastante na versión do remake, porque na versión de PlayStation 2 pois había moito menos detalle de vegetación. Si é certo que por aquí tenemos algún destes monolitos que atopamos o lagarto e demais cousas para mellorar os dos niveis de... Bueno, as dúas características que temos para mellorar a protagonista, que como lembramos que eran a resistencia. Boa, Stilbe! A resistencia e a barra de vida. Pois a resistencia lembramos que eran con colas de lagarto, colas brancas de lagarto. E se non lembro mal, no caso da vida era con froitas dos árboles. Agora, efectivamente, non caias Agro. E si, estamos seguro que polo roteiro adecuado. Zona desértica. Pode que non este indo pola ruta boa. Está máis palí, vale. Se non lembraba tan desértica esta zona. Sí, creo que, efectivamente, ali hai ao fondo como unha especie de ruínas. Que lembramos que a pista sigue unha especie de unha ruína. Fixados, maravilla de... Aí temos unha desas monolitos onde guardar partida. Non imos parar agora nel, pero que unha maravilla. O vento, todo isto. Así que, está bastante claro que aquí. Así que ahora, sexto coloso, primeiro da tarde. Ahora peguei un chimpo porque sí. Perdí un pouco de vida. Aí non pasa nada. Adentrámonos aquí. E lembramos, con cada coloso tamén o mesmo que pasou no resto onte. Pois ca espada sinalaránsenos os distintos puntos fracos de cada xigante. Sempre que haxa luz solar, porque por exemplo aquí non hai luz solar, e vedes, si, bueno, hai un pouco de rayo, pero non tan claro. Bastante claro, a verdade. Así que vai ser máis oscuro.
Sí, a ver, este xogo estamos xogando o remake, claro. Acá se me caen as espadas. Claro, este xogo, o remake de 2004, o de PlayStation 2 e da ano 2005, que temos por aquí. O remake creo que 2018, se non lembro mal. Pero ao final tamén eso. Os xogos de PlayStation 2 cun lavado, cun remaster, con HD, todo iso, aguantan bastante ben. Porque... os que son vos, claro. Porque... con pasar a resolución máis grande, logo o modelado, quitando algúns personaxes, non é mal, aguanta bastante ben. Este momento en que non lembro moi ben como se baixa, despois sí, soltando, perfecto, pues nada, sabes que aquí é un punto case de non retorno. Lembramos o que pasaba onte, cada vez que acabamos cun xigante, pois basicamente morremos, como quen di, aparecen aí esas sombras que nos cazan. Algo pasou aquí. Eu creo que pechan unha porta. Ah, sí. No, a porta é esta. Este creo que en difícil tiña un punto así complicado. Lembrade, estamos xogando en difícil. Que cousa distinta ten difícil? Que hai un punto débil por xigante distinto, novo. Se un xigante tiña 2 puntos débiles, é normal, en difícil ten 3. O cal, pois eso, sempre nos leva un pouco máis de tempo. Hai que buscar unha estrategia a maiores. Aquí temos este señor barbudo. A verdade é que no remake o tema do pelo é bastante interesante como resolve. A escala é que é tremendo. O sea, a nivel de espectacularidade deste xogo dá momentos que son impagables. Antes, onte tivemos un Aiko Paxaro que estivo bastante chulo. Este, xa vedes aquí, a escala de... Queda un pisotón e xa caemos de todo. Pois hai que intentar refuxiarse. De momento este parece un lugar seguro. Chamalle seguro, chamalle... Mais, en fin, aquí sí que temos sol. Vamos a intentar localizar os puntos fracos. Semella que por aí na espalda, porque por diante non estou vendo. Bueno, a espalda a unha altura normal pode haber. Na cabeza de seguro que vai haber un, porque raro é que non haxa unhas cabeza. Pinta que sí. Estaba mirando aquí, por lo que sexa. Non sei onde haberá outro máis. Eu creo que ten que haber 3, seguramente. Está aquí na man dereita, fixados. Aí está. Chegaremos agora. Ai, non. Pois hai que chamarse atención. Pasamos a flecha. Sempre darlle onde ten pel, porque senón se damos na parte de pedra como que non chama. Vale, pois temos na cabeza, eu creo que hai outro na espalda e temos ese da man. Imos ver agora cando se chegue se nos dá alguna axuda para subir en riba. A ver se intenta vir para aquí por min. Non ves? É por fin, ó. Mira, cando as barbas do teu veciño vexas por aí, súbetelas. Ah, sí. Pues nada, imos comezar pola cabeza, xa que estamos aquí arriba, e despois iremos pola espalda e intentaremos baixar a esa man esquerda, a man esquerda del. Se non nos tira, claro. Agora lembramos, pois que estedes incorporando hoxe e non estivese de sonte, que o importante, esa barra que temos amarela aí abaixo, que non se valeire, porque é a resistencia que temos para estar aquí aferrados á cabeza. Hai que intentar clavarlle, pero móvese, entón. Epa. Claro, canto máis tempo intente levantar a espada, máis dano lle fago. Que pasa? Canto máis tempo a teña levantada, máis probabilidades de que me interrumpa. Non entimos ben. Cando se aparece a marca, haberá que ir a por outro punto débil. E mentras camiñe é difícil.
agora pode que xa este punto. E xa está, vale. A ver se atopo da espalda, que eu intuca aí por aí. Opa. Vale, aí está, un pouco hacia a esquerda. E logo hai que pensar como baixamos a Tamán, que aí xa non hai tanto pelo. Agárrate ben. Como sempre, moita máis estabilidade cando estamos cas 4 extremidades agarrados que con unha soa como agora. Ben, se damos un poquinho. Agora, ben forte. Outra máis. Eu creo que xa está. Falta ir pola man, que eu creo que é difícil. Como podemos ir a Tamán? Hai un pouco de pelo aí na zona do cóbado. Agora non está cousa cómoda. Opa! Vamos a intentar aguantar. Opa! Vale. Vamos a intentar recuperar un pouco a resistencia. Vale, e agora, pois, estrategia ninguna, verdade? Se vos digo a verdade, teño moi clara comida, Tamán. Vou intentar soltarme, a ver que pasa. Agarrarme, vale. Agárrate. Vale, e agora como chegamos a Tamán. A ver se agora. Oi, non, deixate caer. Vale, hai que ir pola man polo outro lado, ademais. Non teño nada clara a estrategia, se vos digo a verdade. Vale. A ver se agora podemos rotar un pouquiño. Aí está, xa case estamos. Cando deixe de sacudir moi forte. Soltamos un nada, aí estamos. Así que agora esperar que non mova moita man. Agora. Por lo que sexa, non lle dá ca outra man nesa man. Aí está, un toqueciño. Nos dar impactos rápidos. Oh, xa está. Xa está. Señor Rever. Aí veñen por min. Isto que está pasando ao final de cada coloso. Digamos a maneira de reiniciar, que volvemos ao Palacio do Comercio. E mentres eu falo vos con esta voz por este túnel que vos guía. Benvidos a Recuncho Gamer, o lugar onde hai rever e tamén hai voces raras. Xa está. Pois nada, este proceso que os que non visedes o directo onte vai por aquí. Direivos que terémolo na canle de YouTube de Recuncho Games. Teremos todos estos directos que estamos facendo hoxe. Terémolos seguramente en dous vídeos, dous ou en un vídeo, seguramente en dous. Para eso queredes ver do tirón, así un pouco xa máis editados, máis todo máis rápido e máis práctico. Pero tamén ese repaso que facemos durante todo o proceso. Tamén onte falamos un pouco máis da diferencia entre remaster, remake, un pouco tamén dos outros xogos de Fumito Ueda, outros xogos que nos lembrou como pode ser o Zelda ou Elden Ring. Pois eso, onte, cousa que comentamos onte. Outras seguras que xurdirán hoxe durante o propio directo. E o que ides comentando vos, que tamén sempre é moi interesante e que aporta bastante ao directo. Pero iso será para semana que ven. Que sí, o noso próximo adversario é unha ruína escondida no lago. Oh. Bicho orbulante escóndese baixo a auga. Esta é a serpe marítima. Serpe marítima. Pois esta é bonita. Está bonita, a ver se me acordo como era. Que non teño nin idea. Era onde quedaba. Ben, para iso está a navegación ca espada. Así que hacemos o de sempre. Eu sempre tiro por aquí e echamos agro. Agro. E mentres ven, imos ver, eu creo que queda para a esquerda. Para... Oh, pois non. Non, pois non o tiña na ubicado. Sabe ser caralo. Vale. Serpe marítima. É a pista que temos. Pusimos ir camiñando hacia onde nos indicaba a espada. Onte creo que foi camiño terceiro. Creo que nos levaba tamén hacia esa zona. Cara a esa zona, perdón. Pois temos que xirnos caraló. O que pasa que ir por onde haxa camiño, porque aquí creo que hai un
rumbo barranco. Como comentamos antes tamén, moi interesante que nestos tramos non hai música, son as batallas contra xigantes ou cando atopamos unha localización que é interesante. Pero aquí esta sensación de natureza, de estar nun sitio que non hai nada máis, pois moi chula tamén. Vamos pasar por aquela parada onde pode haber un lagarto. Ese halcón, se saltamos e agarramos, creo que o podemos facer, pero non vou facer agora porque sería del tempo. Epa. Vamos parar aquí. A ver si vemos o lagarto. Vamos a cazar un lagarto. Non estou vendo. Ás veces non está na propia ruína, senón que está arredores polo chan. Eu dito, se non o dou atopado rápido, pois... Oh! Ui! Con máis o que atopo é a morte, moi ben. Bárbaro. Hai que mirar para diante, nunca desmeando ruínas por aí. Mira de pochan primeiro. Non estou vendo nada, non estou vendo nada. Andar ten que andar por aí. Estará tímido. Nada, se non pasamos. Isto como en Parque Xurásico, que pasan diante dos dilofosauros, non hai nada e siguen para diante, pois si, vai ser iso. Imos pasar. Abro. Sí. Sube, ó. Sacamos espada. Para onde temos que ir agora? Aí marca como super potente, vale. Non sei a etiqueta galego. E buscando galego no buscador? Porque non sei. É que hoxe, o que comentaba antes, saíron os... Cambiou Twitch a política de que ahora podes poñer as etiquetas que xa saen a ti de aí. No Mobris. Claro, eu estaba mirando ahora na remisión desde o ordenador. Tampouco estou vendo que saen etiquetas, ninguna. Mais non sei se no buscador saen, pero sí que opcións que me deu poñer as etiquetas que xa saen de aí. O sea, pois en galego, recuncho. Pode poñer never secondary. En principio se pode facer. Se non, investigaremos agora cando fagamos o cambio de xogo para Fall Guys. Pois investigámoslo. Se alguén ten aí, a ven de buscar e dá máis pistas sobre o tema, pois mirámoslo tamén. Coruño, sí. Acertaches todo. Bueno, en fin, imos por aquí, sí. Lembramos, séptimo coloso. Segundo da tarde sería. Vos, viciado, que tal? Estou pensando, viciado, encanta este xogo. Creo que está no seu top 5 dos que máis lle aburren. Pois nada, isto basicamente é ir por zona do canóns do SIL, cando non hai SIL. Ah, mira un lagarto por aquí. Soy de idioma, que de idioma sae portugués. Pois nada, boa sexta, viciao. Fagoche modo SMR se queres. Hola, viciao, este é o modo SMR para xogar ao Shadow of Colossus. Se queres cun pouco de reverb, tamén che podo falar cun pouco de reverb para que túa sexta sexa... Hola, que tal? Imos ver se imos ben por aquí. Lembramos cando hai sol, cando nos dá luz solar, pois a espada guíanos o camiño. Basicamente, por aí non é. Por aí pode ser... Si, pode que isto nos leve por aquí. Por favor, non fagades moito ruido no chat, que se me desperta. Ai, que bonito, Xerxes. Iso ou me estás facendo body shaming, unha das dúas. No, Coloso vai aparecer por aquí. Lembramos a pista que nos deu o Deus Dormir. Foi algo así como Obum
Tens que buscar unha serpe mariña que está baixo a auga. Ao ser mariña, pois, tiña pinta que podía ser baixo a auga. E agora, aquí non hai luz. Parece Lugo, non hai sol. A ver se por aquí. A ver que queda o sol. Valí. Se estuviera para a esquerda, pois ben. Se non, pois non. Vale, sí. Estamos sendo unha zona do deserto, ao norte do mapa. Realmente este é o coloso que está máis afastado de momento dos que levamos. Eu creo que vai ser por aí. Efectivamente, ahora por aquí. Sí. Imos ver se é verdade ou non. Ten pinta que isto pode ser aquí un lugar interesante. Aquí algo pinta que vai haber. Mándame máis ben para... Sí, aquí hai auga. Aquí é. Aquí é. Pois... nada, agora cando aparece o coloso tamén sacaremos a espada, detectamos puntos fracos e a por eles. Veña, esto como se fose o cobar de Cerceda. Ala. Pao chan. Eu creo que é algo que hai que controlar, porque non se pode deixar a... Ah, non, vale, é do cabalo de Fios do Animal. Ui. Claro, que realmente non controlamos o cabalo. Non o que controlamos é a personaxe. A personaxe dá patadas e tal, pero... guía tal, pero o que controlas non é o cabalo. A mí pareceme natural. Tampouco precisas de moita precisión, valga a redundancia, para manexo. En fin, aquí temos esa serpe por aí. Imos buscar esa plataforma que está aí no medio. Creo que pode ser un bo punto para chamalo a atención e que non nos chamanos demasiado. Entón, vamos ir buceando cara ali. E agora non sei se directamente intentar clavarle unha flecha. Non pasa nada. A ver se sube superficie. Lembrade, se ten os ollos azuis, como estamos vendo aí, e que non se está percatando a miña existencia. Se os ten laranxas, é que está enfadado. Sistema básico e funcional. Non, as flechas non están aportando nada. O cal non sei se vou ter que ir eu. Espérate, está. Vou gritar aquí. Vou ir de cebo. Non me debería chegar tanto aí esa electricidade. Bucear tampouco podemos bucear máis, isto é o máximo que nos deixa. Se tardamos moito tamén... Espérate, isto está a superficie. Non. Vale. Básicamente o que está dicindo é: vai pola superficie do lago para traer o coloso. Vale, pois vou pola superficie. Veña. Hola, que tal? Daste conta de min agora? Vamos a chapotar un pouquiño aí. Parece que está facendo un ruido por aí. Ui, ollo vermello, está desvendo. Eso que se percatou de min. Pues vou intentar agora fuxir. Pero claro, que me toca a min a parte esa eléctrica. A ver. Aí está, aí está. Ui.
vale. Mira onde temos que agarrarnos aí. Vale, creo que xa sei como é a cousa. Basicamente, espero que pasen os 3 punzóns, digamos, eléctricos. E cando paso o terceiro, sigo a traxectoria e encalómome na parte traseira de todo. A ver se podemos repetir o movimento. Como sempre, cada coloso ao final é un puzzle en sí mesmo, porque hai que descubrir un pouco como atacalo, porque sí que máis ou menos algúns teñen un par de variantes de como se poden afrontar, pero claro, hai que descubrir a maneira. Este está un pouco máis agochado que o anterior é bastante fácil, que era simplemente escondernos, viña por nós, trepábamos a barba. Este, pois, sí, hai que traelo tamén, só que non é tan directo como accedemos a él. A ver se le cambian os ollos de cor, que non está aquí facendo moito caso. Ei. Un saúdo viciado feliz, que estará agora xa ca sexta. Hola, estou aquí. Hola. Yo no sé si me está vendo, ¿no? Sí, que agarra cola do coloso, eso xa entendín, pero teme que verse, ¿no? Bueno, viciado, tampouco pasa nada. Sitios peores nos tenemos agarrado. Veña, ven por min, oh. Que quero rematar o streaming rápidos. Nada, lembramos este coloso, outro máis, e despois cambiamos a Fall Guys, que hoxe temos prova especial de Sonic. E co Shadow of Colossus seguiremos o martes e mércores da semana que ven. Pois esta cousa que non... Eu estou intentando, pero... Agora aí. Veña, a ver se captamos ben a traxectoria de por onde vais a ir. Por onde sae. Hai por ali ao fondo. Intentar chegar. Non. Se estaba niso, créeme. E que a verdade é certo que engana un pouquiño a perspectiva do que pasa baixo da auga, Creo que xa me volve... Si, xa me volve a pillar, vale. Non me afasto tanto, creo que non fai falta. Claro, que a cámara sumerxida é máis doado. Vale. Ímonos achegando. Achegámonos. E agora, veña. Tampouco. Veña que vai. Isto, o sea, Spielberg lle funcionou facer 70 minutos dunha cousa así, malo xa que en 20 minutos de streaming tampouco este tan mal. Poñemos un pouco de tara. Que sí, que xa entendín, dormín. Si, a factura a luz era boa idea. Que perdón, que non hubiera xerxes. A ver, cambio os ollos, veña. E mira que o de antes e todos os de onte quedaron ben dinámicos. Este está me quedando un pouco así. Hola, non me ves? Vale, está facendo ruido. Cambio os ollos de cor. A ver que trayectoria me pillas ahora, meu rei, veña. Esta é boa. Donde subes? Ah, que ahora está en amarelo. Os camións. Arredemo. A ver, subes. Uep. Cambio de sentido aí abrupto.
Que xa vou dormir. En run falando. A ver, por onde está saindo? Vale, corre, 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 corre. Foi? Creo que estou agarrado. Sí, estou agarrado. Estou agarrado a algo. Sí, agora, por favor, Serpe, poderías ir un pouco máis donde podo respirar? Graciñas, vale. Como desactivo iso? Que non lembro agora. Ah, vale, cando está sobre o nivel do auga non está electrificando, vale. Entón, intentamos avanzar. Agarrámonos, moi importante cando se sumerxe agarrarse. Vale. Vale, e agora na seguinte. Aí, nesa ferida que ten, prendémoslle. Ferida. Sí, xusto ferín antes. A mía, xa, xusto para non electrocutar. Que ben quedou. Este non vou chegar a tempo. Mellor tarda un poquinho máis. Epa. Pois aquí non hai icebergs, así que DiCaprio complicado. Clavamos dramáticamente antes de que se sumerxa. Moi ben. Imos pensar que o punto fraco está na cabeza, que estos son puntos intermedios. Aí está o da cabeza. Ollo que está facendo unha curva aquí rara. Non teño moi claro por onde adiantar. Agarrámonos. Ah, espérate, estás me dicindo que teño que volver a chamarte a atención. Estáme dicindo iso, verdade? Sí, ai, que lería. Facer máis rápido, vale. Pois nada, sí. Polo cambio da música, fixadvos. Volveu a música de cando estaba intentando atraelo. Pois case mellor que vaya para arriba. Aí estamos. Pois nada, ahora repetimos, a ver se sai mellor. Ahora tamén máis doado, porque non ten as dúas primeiras, as dúas últimas eléctricas, que me molestaban antes. E agora hai que correr máis para chegar a Cachola. E xa acabamos con ele. Eu creo que xa non debe haber moitas máis partes, porque senón se nos quere detectar hoxe, pois xa unha cousa maravillosa. Ya estamos aquí, ahí está, vale, vale. Vale, creo que aquí estou ben. Creo que aquí estou ben. Ahí estamos. E agora, espera que este superficie. Cambio de música. Aí estamos. Hai que dicir que o remake respeta a música do original, aínda que me dá a impresión que os cambios de música... Ui, aquí está. Está dando unha volta aquí o... Digo, que os cambios de música son un pouco máis bruscos. Por aquí notouse moito o cambio dunha canción a outra, digamos. Explícalo así malamente, tra. Corremos, corremos, agarrémonos. Flote, corremos, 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 corremos. Agarramos. Volvemos a superficie, corremos, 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 corremos. Ollo, ollo, uy, que caigo. Superficie. Vale. Ferida. Vale, a cabeza está aí o punto forte que hai que darlle. Meta fundas. Sube, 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 sube. Vale, agora falta un máis. Volve para arriba. Vale. Estamos. Isto foi un poquinho lento, pero hai que traballalo. Hai que traballalo.
final non son entre preciosos e tristes, porque ao final estás te cargando un serrío que non che fixo nada a priori. E aquí virán a hora do fondo, pois a volver a cazarme estas cousas de sombra que nos pillan. E volvemos para o punto inicial. Aí. Pois imos polo último da tarde. Terceiro o coloso da tarde. Oitavo do xogo. Lembramos que os xogos son 16 colosos, cada un representado por unha estatua no templo inicial, que agora imos ver como se derrube cada vez que vamos con coloso. E tamén veremos unha serie de sombras que ahora, en teoría, son 7 sombras as que están aí mirando que pasou connosco. En Hans Zimmer, co órgano do Interstellar. Ai, non se escoitan tanto órgano. Intúese por aí. Pois imos polo oitavo, que a verdade, se vos digo a verdade, sí. Non teño claro cal é, pero nos vai dar unha pista aquí. Dormir. O vosso próximo adversario está presa nun receptáculo. Xa sei cal é. Ai, pero é bonito para matar hoxe. Unha sombra que vai polas paredes, que repta polas paredes. Pois sí, este bonito, un escenario bonito. A ver que tal se me dá. É máis dinámico, xa vos digo, porque este coloso, o problema que tiña é que tampouco dá unha sensación de perigo grande, que hai outros que dá máis sensación de perigo, pero este era lento, pero non tiña máis sensación de perigo. Creo lembrar que é máis ou menos para aquí. Mallao, efectivamente. Xa vos digo, a última vez que xoguei este xogo foi no propio remake cando saiu, o sea, 2018. Así que non o teño super olvidado, pero tampouco é o máis fresco que teño todo. Pois nada, camiñamos para lo. Vou caminando polo céspede e vexo fondo árbores, a ver que queren. Un coloso que vai pola parede. Xa só este plano pareceme bastante chulo. Con que pouco, verdade? Pero eu creo que este é un xogo máis que pola xogabilidade tal, que antes preguntaba ao Feliz polo control do cabalo tal. Eu creo que non é un xogo que lle buscas ese, digamos, esa xogabilidade, esa maneira de controlar que sexa super dinámica, activa ou realista, sempre dentro do mínimo, senón a minha experiencia a nivel visual de esta sensación de estar só ahora que non hai música, que estás explorando un mundo super vasto, super valeiro tamén en outros aspectos. En Neglud vas parando polos sitios, hai detalliños, pero eu creo que máis esa experiencia de xogo, que tamén na súa época, pois é, claro, un ritmo completamente distinto. Xogos que aínda estamos acostumados ao formato de fase, xefe, fase, fase. Aquí a fase e o camiño ata o xefe, son todos xefes. E aquí non tes inimigos polo camiño. O sea que é un concepto distinto que, bueno, hai que entrar nel, pero se entras eu creo que é unha experiencia moi chula. Efectivamente, ahora teño que ir para a dereita. Creo que estou me desviando un pouco de máis. De feito, estou me desviando de máis ou só un pouco de máis. Nada, lembrade, despois deste coloso iremos por... Outra unha paradiña aquí. Unha cousa que ainda non fixemos no outro directo, que é pillar froita. Así que damos aí a esa froita, tirámola. Ahora buscámola por aquí. Me caeu, aquí está. E a nosa barra de vida medre un pouquiño. E como creo que me trabuquei, que realmente é por aquí. Un
por aquí abaixo, vale. Entón eu creo que, realmente, se vemos o mapa, eu creo que por detrás desas nubes que aparecen aí. Yeah! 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 Yeah. Vou dar aquí unha de volta. Sí, a veces cando lle dou moita patada. Claro, eu realmente o único... O cabalo non o manexo as cordas como se chama. Fixados na animación, que movo realmente o brazo do protagonista. Logo o cabalo sigo. E logo teño o botón para dar así patadiña, que o efecto que nos causa como xogador é que vai máis rápido. Ou retoma o camiñar. Entón por iso o que comentaba antes, viciado do control do cabalo, que non en tanto que controlemos o cabalo, senón a sensación. Vale, por aquí. Yeah! Que non lembro como se accede exactamente. Por aquí, pode ser por aquí. Yeah! Ah, aquí, vai ser por aquí. Ten toda a pinta. Yeah! Oitavo coloso. Uy, que bonito. Bonito e menos mal que agro non se tire por aí, porque senón, se fose por mí xa caía eu só. A ver que vos digo eso. Que vedes paraxes que aparecen aquí de nada. Esta fervenza, Yeah! que ten o seu encanto. Yeah! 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 E agora chegamos a... Ai, sí, xa lembro. Claro, no medio de nada este sitio que é bastante xeitosiño bonito. Yeah! Agro, ti cruzas por aí ou é moi profundo? Yeah! Semella que é moi profundo. Pois nada, pepa. Bien. Pois nada. Nadamos ata que el palacete, ou non sei como chamarse. Sabes que hai peixes por aquí. O sea, vida realmente neste sitio, vida a vela aina, porque tamén vimos águias, os lagartos de antes. Non sei se había algunha tartaruga. Non era mutante, iso sí. Chegando. E aquí atoparemos o oitavo coloso. Se non caemos demais, porque estou vendo aquí unhas caídas que para qué. Agora, se alguén sabe a arquitectura, non sei exactamente que é isto. Por que brilla isto? Non sei que acabo de pillar, pero isto é novo. Non sei que acabo de pillar. Unha luz. Non sei para que necesitaba. A ver, aquí, imagino que aquí non zona plataforma, efectivamente, aquí. Subimos por aquí, xiramos, ta. Vale, hay que subir desde aquí, efectivamente. Ahí estamos. Caballo fino. Avanzamos. Dicía, claro, non sei exactamente en que se inspira a arquitectura dos sitios que estamos tendo aquí. O que sí que este bicho inspírase en algo que fai ruido. Un lagarto. Un pouco dragón, quizá. Pois aí temos o oitavo coloso. Así que, como todos, chamarles a atención e demais. Neste caso, como ves, é un escenario que nos marca tamén bastante as posibilidades do que podemos facer. Entón, por aquí podemos baixar. Así que vamos a ir baixando e ver algún patrón de comportamento. Xa vos adianto que este vai ser moito máis agresivo que o anterior. Aquí temos unha zona aberta. O coloso témolo, aí está. Vamos a voltar a sacar a espada. Entón, o punto que me marca está xusto aí. Parece que non hai máis. Parece que só hai un punto neste caso. Podría ser. Entón, a cousa é, como xa aprendimos no segundo coloso de onte, se teñen partes brillantes,
E que son tamén puntos débiles que pois deixano aturdido e demais. Entón a cousa é tendo que esas patas que teñen esa parte brillante é un punto o que é interesante facerles un golpe. A cousa é se efectivamente golpeo o chan. Hai que buscar outro ángulo mellor. Vou aproveitar. E caín aí porque cadrou. Vale. Se hai mellor ángulo. Toma. Aí está. Xa chamamos a atención, polo menos. Non sei onde está. Non o vexo. Aí está. Que tal? Vale, e se lle damos ahora, pues igual é máis interesante. Non lle din. Dinlle a unha pata. Dinlle a outra. Ala vai. Vale, moi ben. Eu vou caer. Agárreme aí algo. Vale, entón agora intentar subir. Ou ver onde está o punto débil. Aquí está. Vale, entón a forte de todo. Outra vez, antes de que se poña de pé, que parece que está intentando. Outra vez. E ten outro punto aí arriba. Se decía eu. Ui, este señor está se poñendo. Ui, chao, chao, sai de aí. Hola, vale. Pois só escapar. Porque ti, de quen es? Que bota lume. Vale, por aquí mellor. Vamos a intentar seguir subindo. Por aquí hai escaleiras. Vale, eu creo que con outra vez que o logremos voltear. Vale. Non sei por que teño ahora isto. Vou salvar con normal. Creo que un das armas de acabar o xogo. Lleno, sí, vale. Moi ben, caemos como sempre sen ningún criterio. Debería dar tempo. A ver, falta un toque. Vamos a poner cámara así que parece épica. E oitavo coloso fora. E nada, aquí xa as sombras que van vir por min en 3 segundos. Como moito. Pois aquí queda a morte do oitavo coloso e tamén a nosa, que volvemos ao palacio, onde veremos a 8 sombras mirando como despertamos. Imos deixar aquí o Shadow of Colossus. Pouco máis de momento, pois aquí estamos, recuperando esta secuencia intermediaria, que é un pouco distinta. Normalmente cando volvemos un pouco máis xenérico, pero aquí temos como unha visión distinta, como que xa temos un pouco máis de información no xogo. Aparte con esta especie de filme, como se fose filme bello. Aí está. E lembra que cada vez que acabamos cun coloso, pois aparecen aquí estas sombras. E cada vez que acabamos cun coloso, pois unha destas estatuas que están neste amplo salón, pois patapum chimpum, por ir a palabras técnicas, basicamente. Imos ver que voz... teño que poñer aquí as voces, que non teño as voces. Imos ver que voz, que coloso nos di Dormin, que é o seguinte.
que neste caso é unha secuencia que se para aquí un pouquiño máis, Wonder. Imos ver que nos di dormin. O vosso próximo adversario é onde a terra onde as árbores son raras dorme no leito dun lago seco. Ten un despertar non moi bo, por dicirlo de alguma maneira. Pois este non lembro exactamente calé, pero creo que entre os dos que estou dudando están bastante próximos, así que creo que seguramente ese punto para aquí vai ser unha posición interesante. Efectivamente, está cara aló. Entón, facemos o sempre, saltamos e chamamos a Agro. ¡Agro! ¡Agro! E agora virá por aí, imagino. ¡Agro! Se quere vir, senón vou tirando a pé, Agro. De momento non lembro ningún bug, por menos na versión de Play 2 con Agro. Pero este de Play 4 sigue a probar pouco. E de momento está Agro que non atopa. Ui. Está como super baixo, claro. Eu mantendo o botón da cámara, digamos que a cámara vai cara onde estaría Agro. Pero non semella isto moi... Ah, xa aparece. Pero onde está Agro? Ui. Apareceu aí máxicamente. Fixo un mago. Isto fixo un mago. Non hai outra explicación. Imos ver, veña, Agro, subimos aquí. Imos ver pa onde nos mandan. Caraló. Parece que aquí está apuntando fortísimamente. Vale, pois imos ver o mapa rapidamente. Pode que sexa... Sí, eu creo que pode ser máis ou menos pa onde estou mirando agora. Aí, esas nubeciñas de aí. Non sei onde está mirando, claro. Veña. Vamos a pasar por aquela ponte que vemos ali. Esa praia donde tivemos o segundo coloso. Por aquí non me hai moita paisaxe, pero sí, aquí hai unha fervenza e un lago ainda moito máis abaixo. Mellor non caer, polo que sexa. Naqueles árbores de ali, no, mandan un pouco máis pa dereita, claramente. Que teño dúbidas de cal é o que toca agora, Estou dubidando entre unha especie de serpe e unha especie de mamífero bastante... que está nun terreo como con moito mal tempo. A veces ali cae unha especie de nube moi fea. Pois caraló. De momento marcanos caraló, pero non sei se é a mesma rota pas dous. E aparte aquí hai que sortear unha especie de precipicio. A espada xa nos está mandando para aquí virar bastante. Pois vai ser, creo que na zona que vai o tempo tal. As árbores raras daba pinta. Pois estos son árbores desecadas. Pois igual son é aquí onde temos que ir. E para acceder aquí, pois grazas Agro por frear, que senón xa iba eu por aquí abaixo. Pero creo que saltando aquí. Agro, va a saltar. Ah, non hai que saltar. Ui, pinta que pode ser aquí. Quando é así como unha especie de terreo volcánico, pois sí. Pois para que non nos imos enganar. Mándanos para aquí. Aquí teño cero dúbidas agora mesmo. Así que intentamos meternos na boca do lobo, ainda que me devore. E aquí ven o coloso. Me voy a una especie de tartaruga, ¿verdad? Sí, esta tartaruga, vale.
Pois, como sempre, Coloso que chega. Coloso que hai que intentar descifrar como podemos facerlle dano. Este, ollo que... Este non vai ser tan amable. Veces que a distancia nos ataca tamén bastante. Entón, hai que intentar detectar os puntos fracos. Se non nos derruba polo camiño. Efectivamente. Bastante rápido, cando se chega. A ver que está facendo aí. Está poñéndose a dúas patas. E aí digamos que é perigoso estar preto del. Quero lembrar que isto, como sempre, hai que intentar golpearle na parte de abaixo das patas, porque é onde ten unhas pezas brillantes. Entón creo que o que fixo antes de poñerse a dúas patas é interesante. Ah, os geyseres estes. Creo que os geyseres tiñan máis que ver, case. Creo que... Sí, hai que traelo aos geyseres estes que estamos vendo por aquí. Non sei esa palabra en galego este, pero en fin, as fontes, as fontiñas que van aparecendo por aí. Entón, vemos que aí está a piques de aparecer nunha. As aguanta aí. Aí está, efectivamente. E agora, co arco, cando sepa con que botón. Aquí está. Aí está. O arco. E agora apuntar co arco aí. Olvidei todos os controis, Veña que lle dou. Veña que lle dou. Dinlle. E isto agora vai caer para un lado e que darle outro pé. Como é a cousa? Ah, teño que darlle a outra perna que hai ali. Vale. Estase complicando isto. Vale. Digamos que levo 3 días en xogar, como que en xa non sei os controis. Vale, a idea témola. Agora solo hai que executala. Veña. Se iso volve a facer de geyser. Aí está. Sí, se veña que sí. Imos baixar do cabalo. Entón, o geyser está lle dando por aí. Entón, imos darle a esta pata. Démoslle. Vamos darle a aquela outra. Démoslle. E agora, pois xa. Ollo aí, ollo aí. Ala foi. Pois ahora que hai que intentar subirnos a este señor. Chamade señor, chamade as tartarugas mutantes. E ven a cloaca. Creo que vai ser medio por aquí. O que pasa é que está xirando moito. A ver se chego a tempo. Estou tardando un tempo fino. Ah, vale, aquí. E aquí xa ten pelaxe. Pasa que esta pelaxe é pola parte da panza. Entón hai que intentar chegar a outro punto antes de que dé a volta, porque senón volvemos a estar na mesma. Hai que chegar aí arriba. Imos chegando. Antes que se poña de pé. Está a piques. Eu creo que aquí xa estamos a salvo. A ver. Aquí está, aí estamos. E agora se dá a volta xa breves. Non sei. Bueno, agora temos que facer outra investigación, que é onde hai que golpear a este xigante. Ui. Caímos. Hai que volver. Agro. Vamos un geyser por aquí. Y le repetimos otra vez. Eso traemos cara a este geyser. Esta dereita, así. Ven pa' aquí, xira. Geyser. Vamos, geyser. Feito o traballo. Aí está o geyser. Aí. As termas. Aí. Ah, vale, que xa, como xa golpeamos, agora xa está máis feliz. Non hai que darlle nas patas outra vez. Ben, perfecto. Pois imos intentar subir desde agro. Saiu ben, pero hai que ir practicando este movimento porque creo que me vai facer falta
en non moito tempo. Vou intentar subir así a ver se me rápido. Teño que topar unha zona segura para unha vez que este arriba non caer, porque senón... Vale, entón agora unha vez que estou aquí, claro que isto aquí teño que sincronizar un momento que se pon de pé este señor e non caereu a calquera lado. A ver, por aquí. Vale, esto se pinta outra cousa, moi ben. Imos ir cara a cabeza, que a cabeza case sempre hai un punto débil, punto fraco. Aí está. Pequeno golpe. Temos agro polo fondo mirando como vai a cousa, por se quere que rollernos. E na cabeza ainda lle queda un poquinho, un poquinho. Vai estar só este punto na cabeza, pode ser. Pois si, neste caso son ten na cabeza. É un xefe que o modo difícil non lle afecta porque arredemos. Falta un pouco máis de vida aquí. Ese está, un toqueciño fácil. Non pare de sacudir. E aquí vemos o último golpe. Aí. E aquí, como sempre, isto que nos vai levar de volta ao palacio de unha maneira un pouco desagradable. Aquí ven agro, coitado, chameino, pero xa pa nada. E poñemos a voz ir polo túnel de volver ao palacio, ou templo, como queramos chamar así. Came os sons de cando en vez temos unha voz así como... Ahora é como voz femenina, non? Por aí parecía. 9 sombras miran para min. Novena estatua que fai cada bum chimpum. E agora ven a pista do monstro número 10. Este creo que é un así dos máis pequeniños. Tamén vai ser dos máis rápidos. E imos ver a pista que nos dá Tormin. O vosso próximo adversario está nunha duna de area illada. E os seus restos aparecerán ao axitar a terra cando cae o seu mirar sobre vos. Estou inventando un pouquiño, pero con esta voz hasta cola e todo, verdade? Pois imos polo 10, efectivamente, o que eu pensaba que podía ser o 9 é o 10. Era outro que tiña dúbidas. Se vichedes aí estatua que tiña forma de serpe, pois é esta serpe, que vai quedar máis ou menos por ali. Aí estamos. E creo que para acceder a este había dúas rotas, así que vou usar veña unha distinta a que fixemos agora. Así vemos un pouco máis de percorrido. ¡Agro! Vou ir por agro, que está lle costando sair de aquí. Oxe, polo que sexa, está tímido. Está de martes. Ah, marchou agora por outro lado, que me estás contando? Onde está agro agora? Agro, que faz por aí? Non podes ir por aí, filliño. Ai. Onde vas? Onde vas? A modo. Ben, xa por aquí. E imos ir de momento cara ao fondo. Por ali, cara a aquelas árbores. Que bonitos planos que fai a cámara cando mentre estamos polo mundo aberto. Se digo, este así co aire pola dereita, un señor facendo streaming arriba a esquerda. Todo moi bonito.
Imos atravesar esta fraga máis despaciño, porque é un camiño con moitos máis obstáculos para agro. Lémbrame un pouco a os que xogachedes ao Last of Us 2. Sabedes xa que estou pensando. Pois esos tramos do Last of Us 2 que están pola fraga, sobre todo cara ao comezo do xogo cando pillamos a Ellie. Ten tamén esa luz que se filtra entre as árbores. Pois ten ese toque bastante bonito. Creo que temos por aí unha das saídas da fraga. Vamos ver, a espada se nos manda para onde é. Si estamos indo dirección que semella que é. Agora volve a abrir outro túnel por aquí, dirixímonos por aquí. Xusto o comezo do... Ui, por aí había barranco. Xusto o comezo do streaming anterior, do segundo, que íbamos polo sexto coloso. Pois agora echamos aquí unha zona desértica. Xa ves aí como nos dá a luz o cambio. Pero temos que seguir tirando para a dereita. Así que para a dereita que imos ir, porque ali está o noso destino. Si fixadvos que hai como unha especie de zona estreita, pois creo que por aí temos que pasar. E por aí vai estar o coloso. Como dixemos ante os directos, aquí nestes sitios pois hai lagartos para poder... Aí está. Ole, moi ben, que bonito. Digo que neses monumentos pois hai lagartos que nos permiten extender a resistencia. Hai que cazalos. E logo tamén se tomamos froita, pois extendemos a barra de vida. Logo se cadra en algún momento facémolo. Isto é o camiño estreito e máis palo. Ah, máis palo, ali está. Se os digo, a mí esta zona tamén me lembra moito a nivel de natureza e demais, pois a tramos do comezo do Elden Ring. Pois xusto, imos ver se vexo aquí o lagarto fácil. Velo o lagarto, non estou vendo. Imos pasar. E aquí tamén habría froitas, eu creo. Ten pintas un sitio con froitos. Aí está, sin esta árbore habría. Entón, exemplo clásico, imos subir un pouco a vida. Colleríamos o arco. Aí temos un ananás. Dámoslle, cae. E a comer. A xantar. Riquísimo. E na, seguimos con agro. Agro. Ei, non me saiu o de saltar e pillalo. Vale, pois imos ir por ese camiño estreito. No, agro non quere ir por aquí, normal, eu tampouco iría. Por aquí vai se atreve. Aí está. Ui. Perdoa, agro, perdoa. Estás ben? Son un pouco besta eu. Primos por aquí. Xa vos digo, isto é un xogo que realmente quen estás manexando é o personaxe humano, non o cabalo. O cabalo pois reacciona un pouco cas ordes que lle damos. O sea que non é un control super preciso, pero porque xoga un pouco a iso tamén o control. Tivemos algún dos nos directos anteriores que creo que era Liza Feliz, que oiría que había queixo sobre o control do cabalo, pero é basicamente por isto, porque realmente o cabalo en sí non o controlamos. E agora, pois eu creo que hai que pasar este ramo de aquí e chegaremos ao 10º coloso. De feito, temos que dar un rodeo por aí, creo. E claro, aquí está o debate. Estas partes de aquí ahora mismo que estamos xogando ahora, mentre estamos chegando a cada coloso, a nivel de diversión non é a parte máis dinámica do xogo, pero ao final o que fai o xogo é darse o contexto e o seu ritmo e a súa idea. Entón, este coñecer o mundo, enfrentarnos a esta soidade que nos trae tamén aquí é moi importante, sobre todo para o tema do xogo, que ao final escapaches todo por esta misión con esta rapaza.
polos colosos, pero para o precio, pois eso, da soidade, de que logo cada vez que pasa un coloso, pois está sofrindo ese perseguimento por esas sombras, toda esta cousa así misteriosa. Entón iso, máis de que intenta ser o xogo divertido, a mí me parece gráficamente interesante, o ambiente que nos propón por aquí interesante, pero sí que hai que tomarlo con calma. Estamos aquí en viaxe, descubrindo un pouco o mundo, sobre todo se logo non nos orientamos moi ben, que entón pode ser un pouco máis aburrido. Estou un pouco ahora con dúbidas, estou indo por onde é. Parece que estou bordeando onde é. En calquera caso, eu creo que aquí. Aquí un dos postos para agarrar a partida. Vin un lagarto aí, pero creo que por esta cova. E aquí no momento se hai camiño para a dereita. Joder, que maravilla de ubicacións, sí, aquí estamos. Este é o punto do 10º coloso. Este é o recinto. Ahora imos ver se despertamos. Creo que está no medio, onde a luz. Efectivamente. Como moitas veces que atopamos un destes, poderíamos decir tranquilamente, vaya bicho. Pois este ali vai. Vamos a perseguir. Ollo que ven aí. E agora hai que intentar darlle no ollo. Isto xa vos digo que... Aí está. Non é que lle damos no ollo, non vai ver ben e vai bater contra os laterais do recibo do circuito. Eu creo que acaba de pasar xa. Non. Eu creo que lle din. En algún momento creo que vai bater. Non lío en fondo. Teño dúbidas se cheguei a dar no ollo. Creo que sí, pero... Contra a parede. Intentar cambiar sentido. Está aquí xa. Esquivou uno. Igual non lle di no ollo. Vai por aló. Teño aquí. Non lle di no ollo antes. Agora sí. Agora sí. Sí, sí. Sí, sí. E aquí acaba de batir, efectivamente. Ahora hai que subir a canda él. Vamos a aproveitar rápido. Aí está. Collemos a espada. Primeiro punto. Batemos ben forte. Outro golpe. Primeiro punto fora. E este xa volve o seu. Chamamos agro. E creo que volvo a repetir, darlle no ollo. Aí ven. Esta escena é moi de tiburón, verdad? Da peli de Spielberg. Josh, non lle din, se fixo ese xesto que non lle din no ollo.
velocidade. Se vemos o ollo. Saca o ollo. Aí está. Aí bateu. E veña, segundo intento. Intentar ir a pé. En este caso está aquí. Intentar meter xa. Así somos rápidos. Un golpeciño máis e creo que xa está. Está. A verdade, a mí cada vez que xogo máis este xogo dá máis pena este momento, o sea, o de darle o toqueciño e tal. Estou xa un pouco máis saído fora da historia. Que ao comezo non entendía moi ben, pero bueno. Ui, con agro. Ostras, non sabía. Pobriño agro, vaya susto lle metín. Se non iba con la cousa. Pois volvemos ao túnel para volver ao palazo, moi vas. Farún, levamos 2 xa. Oxe. Levamos 2. Este segundo, esta serpe de area. En calquera caso, YouTube estará ao longo desta semana seguramente. Non pasa nada raro. Teremos xa un pequeno vídeo da primeira parte e desta segunda. Pois aquí temos 10 sombras mirando para nós. Xa non teño que facer túnel do tempo. E 10ª estatua que é Carepun Chimpún. Xa está. E imos polo 11. O 11 creo que é este. Creo que é ese, sí. Xa vos digo, agora estou un pouco confuso cales son os colosos. Mezclos un pouco de orde. Perdade. Ai. Sí, isto por estar na área deume aquí ahora esbirros, porque pola serpe da área. O vosso próximo aniversario está nun altar sobranceiro no lago. Un guardián liberado que mantén as chamas vivas. Chamas vivas de Portozas, o mar as chamas foron levar. O mar, o mar. Xa está. Pois creo que o das chamas vivas é o que eu estaba pensando. Entón, Agro, onde estás? Que estás aparecendo en sitios rarísimos. Ahora estás abaixo. Están en sitios rarísimos agora. Ven por aquí pola esquerda. Aí está. Este, pois tamén hai que viaxar un pouco máis do que estamos acostumados. Estou cuidando, 12 creo que sí calé. O 13 non estou seguro calé. O 14 creo que sí calé. O 15 sí calé. Sí, pero sí cal me falta. Ah, non, que o 9 era o que xa pensaba. Pois hai un por aí que non o teño moi ubicado calé. En calquera caso, vemos aí ese icono, esa pista desas pedras por ali que indican que hai unha ponte. Así que para iso estou facendo sen espada, pero está aí, efectivamente, é o que estou pensando. Así que xa está. Si, sí, agora tamén mando chi por... Tens razón, para que vas ir por escaleiras. Sí, aí. Pois temos aquí este camiño. Que teñades vertixe, pois non miredes moito. Ai, que preciosa fervenza e todo iso. Está moi cuidado o remake tamén, porque aquí sí que hai un salto de calidade. O que ten sendo pensando, pois a auga e algúns outros efectos, sobre todo de cousas da natureza, que digamos que é o máis difícil replicar moitas veces en modelado en 3D. Pois aquí funciona bastante ben. Non tanto as pedras, rochas e demais, ou monumentos, eso máis ou menos doado, aguantaba mellor hai unhas anos, pero agora sigue sendo moi fastidiado facer árbores realistas, por exemplo, por o nivel de detalle que teñen as árbores a nivel modelado. Pero seguimos ver esta ponte, claro, que por onde acadamos a entrada a este mundo. E imos seguila un pouquiño porque creo que vai estar bastante preto de onde vai todo isto de aquí. Xa vos digo, hoxe estamos indo a bastante por ritmo, porque ainda soltei unha chapa 10 minutos e van 30 minutos. Epa, onde vou? Van
30 minutos de xogo como moito e xa levamos 2 colosos, así que creo que podemos incluso ir por un quinto hoxe. Sempre unha frase que está ben oíla. Podemos ir por un quinto hoxe, moi ben. Aproveito mentras... Se ides a cabalo non bebades, non sigades o exemplo, pero vou darlle un grolo. Pois vedes que aí hai unha especie de rocharía. Efectivamente, o clásico ponte romana acuedúctica de Segovia. Ali está Santiago de Compostela, ali arriba, prosedindo. Pois temos que ver agora como descender por aquí, que non lembro moi ben o camiño. O que si vou facer xa é saltar e investigar un pouco, porque sorpresa, é naquel sitio que estades vendo. Entón, como se chega aquí? Como se baixa? Pois non me lembro nin remotamente. Creo que hai uns salientes, pero non sei se poden agarrar a eses, ou hai outro camiño por outro lado. A ver, imos ver, por aí polo lateral hai un camiño e eu non lembro para nada como se baixaba. Aí está, por onde está agora, efectivamente. Aquí está moito máis claro, efectivamente. Bueno, feito aquí a cámara xa nos axuda bastante. Aí está. Bueno. Sí, podemos ir un pouco máis a monta e saltando un pouco máis. Aquí vamos. Ui. Bah, xusto. Había auga, tamén podía ter saltado antes. Obviamente esta fase ten agua, que non vai ser tan protagonista para derrotar o coloso, pero sí que nos pode sacar de un agua puro. Claro, agora aquí camiñando que non temos agro, pero iso, hai que ir cara a cada zona cunha tirolina, darse aí o triángulo e xa non faz nada máis. Pero isto non é un xogo normal, por iso estamos xogando aquí en Roscuncho Gamer, porque para o normal xogamos o Fall Guys, que non nos queremos gritar nada, pero en fin. Pois ali falaba eso dunha chama que nunca se apaga. Pois creo que accedemos agora aquí por un lateral. Este é un xefe que non se me dá moi ben. En modo difícil teño as miñas dúbidas. Non sei se vai haber moita dificultade engadida, porque como é tan pequeno creo que non vai haber puntos extra para golpear, pero verémoslo agora. E a ver, aquí sempre o chulo, eu como veño xa un pouco, que xa coñezo como vai a cousa, que o chulo descubrí o método, porque este é un método bastante que... Por onde vou? Podo subir por aquí? Sí. Estaba aquí falando do método, perdín o método de saltar, por onde hai que saltar. Imos saltar. E ben. Hola, que tal? O canciño con bigotiños que son cornos. Este rapidiño, Vale, entón. Si, que pasa non lembro moi ben como se esquivaba este señor. E aparte, botas unhas sonecas boas, Wanderer. Cada vez que leva un golpe, normal, Ui, cada arma outra vez. Espérate. Aquí estamos. Subimos aquí. E agora aquí vai pasar unha cousa. Ven pa aquí. E estou perdendo algo tamén de información, do que teño que facer seguramente, porque vale. Entón, agora este tramo xa é... Hai que ter cuidado non acercarse moito, porque senón danos aí capatiña. E que isto, ao final, na que ten un pouco de apariencia de touro de San Fermín, ten moito de gatiño, porque isto é moi gatiño cando ten medo. Fito un pouco preto demais. E aí vai.
Vale, nota mental. Non vale de nada intentar saltar porque xa está experto todo o tempo. Entón, hai que volver a que suba arriba e caia por aí. Co cal, xa non baixo. Non dixe nada, menos mal. Ui, aí, reaccionei rápido. Ou teño que ir a chegarme para ver como está para facer a... seguramente. Pero vou facer... Non, non quere tirar. Vale, xa está. Xa está feito. Entón, hola. Técnicamente podes matar dándolle así. Creo que sí. Ai, agora veu. Xa volvemos a rutina. E unha e outra vez, e veña. Ai, escapei o primeiro, pero o segundo non. Xa está. Ata aquí só teño un sitio para escapar. Estou premendo todos os botóns, digo, para facer o máis rápido posible, pero... ao final... non sei, isto para mí está calibrado raro, xa os digo. Este casi escapo. A ver, se vou fuxindo para aí. Sento unha conmoción, sento conmoción en xeral. Non vexo nada. Aquí xa está o motor, as físicas do xogo están en plan, non sei que está a pasar. Mándasme unha información que non quero procesar. A ver, sai por aí. Sai. Non, pero, ostras. Que puntería tes aí, cocorno, díchesme xusto. Recto agora. Salta. Pero... por favor, por lo menos que me tire por aí, que algo solventamos. Veña que chego. É que non hai maneira. Que malla. A ver, aquí é difícil de darme. Senón que me tire, por lo menos algo me soluciona. É que me está... É iso que teño máis vida do honor. Ah, la veña. Pero tírame xa. Tírame xa. Vou intentar. Isto, lémbrame, sabedes esa escena de Parque Xurásico que colla Langrán unha antorcha, unha bengala, e ya lanza o Tiranosaurus e ven a Ian Malcolm detrás e falle, ven! Pois eu son Ian Malcolm, que está, estou levando todas. Vale, entón, agora, estrategia, ninguna, pero... claro, aquí, pégame uns corollazos. Pode que sexa esta estrategia a seguir agora. Non estou moi seguro. A ver, en teoría, cando pega o golpe está aí un pouco atolondrado. Non, eu salto, pillo a chisma, marcho, botolle lume. Xa tengo outra pinta. Lume. E agora o que fixen antes. E creo que ainda vou precisar unha segunda vez de facer todo isto.
para baixo, vai para baixo. Vale, e vou facer os saltos de pouco en pouquiño, porque a min flipa meio de facer o super salto, pero xa se me vai a ir a vida con todo isto, entón. Miro salto, agarro, solto. E agora aquí, agora sí que aquí, onde estás? Aquí. Pois aquí. Ostras, no. Ai. Vais a facer duro este directo. No, estaba tirando para iso. Estou niso, pasa que xa ves aquí o tempo de reacción que teño. Porque, mira, mentres levanto, está xa cos ollos volvéndose amarelos. Pero nada, esto sirve só para ter agora un momento de escapar e ir para arriba de todo. Eso de momento non vai por min, creo que xa me viu. Vou ver. Sí. Ainda non me viu. E se non me ve, que veña. Entón, básicamente hai que saltar bastante rápido, señor ese. Creo que non me persegue aínda. Aparte que a vida baixa temos aí un son que parece que teñe un reloxo destes de puzzle de Resident Evil. Por non chamarlle reloxo de parede, sabes? É o que quería decir, pero chamarlle reloxo de puzzle de Resident Evil, porque saime os nomes de cousas así. Vale, está aí. Hola, que tal? Ven, oh. Parece contento e todo. Tería que pillar unha... Ven por aí, está indo por aí. Aí ven. Hola. Non hai antorcha aquí. É no outro. Teño que ir ás antorchas a outro sitio. É posible que pase esta cousa que eu non me fixara, verdade? É posible que as antorchas estén ao outro lado só, sí. Vou ver porque xa non sei que está a pasar neste xogo. Ah, pois non sei, a antorcha está en algures cando a tirei antes. Teño que ir por esa antorcha. Eso que me está contando o xogo. Ostras, pois vou usar Starpón, Vou usar Starpón. É que non hai outra. Sinto que non é o modo do xogo original, que isto é cousa do remake. Porque é que hai que acabar isto hoxe. Ala. Somos valeiros, levamos arpóns, e como na lúa non hai baleas, cantamos cancións. Ai. Ahora non lle fago dano. E si non que hai que darlle por detrás, non sei como vai a cousa. Ai. Isto Spielberg faiche unha película con isto, Non está perdendo vida aquí. Pasa algo ahora. Ah, veña, ala.
A saco. Uipa. ¡Hola, veña! ¡Hala, a monte! Ai, vichedes a nova de Predator? Porque había un momento... O sea, básicamente era subirse a él cando poidera e xa estaba. Aguantar, facer o que se poidese. Xa está. E ata aquí o Coloso 11, que durou máis con todo o xogo. Polo menos a min así me pareceu. E así me está parecendo agora con esta voz. Desde a igrexa. Oio voces. Eu morri nese Coloso. Literalmente dentro do xogo. Pois imos, despois do 11, ven o 12, que vai ser unha experiencia moito máis refrescante, porque tamén vai haber auga, se non lembro mal. Neste caso, vai nos falar Dormin un pouco máis del e das súas cousiñas que ten. Este lembro que... Sí, eu este creo lembrar como é. E tamén un pouco xa... Aquí xa empeza a ser dinámicas un pouco raras para entendelas, pero vai ser bonito. Dormin, onde está o Coloso? Fai non sei que a tua voz. E despois disto vai vir unha cinemática especial, tamén xa vos aviso. O vosso próximo adversario está nun paraíso que fluctúa sobre o lago. Un ser silencioso que está nunha ponte en movimento para atravesar a unha zona máis elevada. Ou algo así. Por certo, o outro día que Faro me dixe, mandiche hai unha cousa que deixei Twitch. Non mirei, pero se teño que mirar no correo, teño que miralo, porque non me chegou nada. Agro, estás aquí. Veña. Este tamén queda por un roteiro semellante ao de chegar a este. Mal, caralo para fondo, verdade? Para esquerda. Eu creo que de momento podemos ir pola ponte que fun antes e despois desviarme. Eu creo que é un pouco por aí. Espacio. Anda aí pouquiño. Menos velocidade. Maravilla o fondo, Lembramos que, aínda que o streaming está facendo a 60 frames, por exemplo, a miña cámara creo que estou movendo a 60, o xogo creo que vai cambiando entre 30 e un pouco máis, segundo o momento, porque o puxen en modo de... non de rendemento, son de calidade. Eu direi que non me molestan os xogos a 30 fotogramas por segundo. Así que hai xogos de velocidade que prefiro a 60. Non sei, ainda non teño a diferencia para notaros a máis. Pero 30 sí que a min dame ese aspecto ainda cinematográfico. Non os 24 que tengo cine, pero sí que mantén, por lo menos para as cinemáticas. Esas cinemáticas que van a 60 a min poñenme nervioso. Eso sí que o direi. As escenas cinematográficas que van a máis de 30 póñenme un pouco nervioso. Igual que agora eu aquí facendo cizaco o cabalo que nunha destas a la vou para baixo. Aquí ven outra destas zonas bonitas que hai por aquí. Que non lembro de todo. Vale. Que estes tramos xa comentamos antes no primeiro Coloso que fun hoxe, ou no segundo, onde pasamos por unha fraga semellante, que me lembra moito Last of Us 2. Estes ambientes de fragas a cabalo e tal. En serio. Non vas ir por aí? Que non toca río, ti. Que non... Por aquí vas? Por onde viñen? É que teño dúbida. Que aquí sei que había un pouco unha curva. No, por aquí non é por onde viñen. Vale.
detillados. O remake, ainda que a vegetación sexa difícil de conseguir, eu creo que así un pouco de movimento. A erva está chea de vida, co aire, todo isto. O sea, é unha maravilla os paisaxes que se logran xa a día de hoxe. Esa fervenza, todo isto. Lo que comentamos, estas fases, estos momentos non son divertidos, pero un pouco para pois disfrutar da paisaxe, un pouco ver esa soidade que nos acompaña toda esta misión. E tamén este vínculo un pouco co cabalo, porque ao final é o que nos está axudando aquí a levar o día. Aquí temos un punto de guardado, se quixésemos usar. Aí está un lagarto que nos daría un pouco máis de resistencia. Non hai problema. De vida sí que nos fai falta, segundo o coloso. Pero en fin, aquí queda agro. E aquí ven a nosa seguinte parte, que non teño claro de todo como se fai. Ah, vale, sí, sale. Hai que dar toda a volta. Mentres con bonitos planos cara unha morte segura. E seguimos avanzando por aquí. Eu creo que aquí xa agua, non? Detrás desta estrutura xigante ven o coloso número 12. Que este xa volve a ser máis grandiño. Creo que son esas pedras que se ven ali no medio. E logo esas estruturas que estamos vendo de frente aos laterais, pois tamén van ter moita importancia no transcurso da batalla que vamos ter agora. Estas pedras non son coloso, pero é unha cousa que por ali o medio imagino que sí. Fixamos esas rochas que lles reflexa a luz da auga que reflicten, que están así como animadas por aí. Detalle chulo. E aquí está unha cousa que emerxe. Estaba ben sumerxida, non se vía. E aí está. Coloso que pinta ser moi grande. Pasa nunca vemos as súas dimensións, só vemos do tronco para arriba e do peito, realmente, as axilas, pouco máis. Fixados que cousa tan bonita, tremebunda, que agora non lembro exactamente como había que facer, pero... Ah, sí, que este dos que dispara. Vou subindo a cámara por enriba da auga para escoitar se vai disparar ou non, porque debaixo non se escoita, que é un detalle bot. Nos escoitamos segundo onde este a cámara, non segundo este personaxe. Eu creo que lembrar... Ten que haber alguma maneira de subir... Non lembro exactamente como había que facer. Había que subir a parte de arriba das estruturas, pero non lembro moi ben como. Mentres imos ver onde están os puntos fracos. Espectacular momento. Vou ir para o dala, que me dá máis confianza. Non sei por qué. Pode ser... Creo que xa sei onde vai a cousa. Creo que tiña que agocharme moi ben, que viñese detrás do
do sitio e aí creo que pasaba algo. Que deste colso teño imaxes de cousas que pasan, pero non me acordo como se chega a elas. Ven aquí. Esquivado porque llegaron. Si no se puede subir aquí. Pensé que se podía trepar a este sitio. Sí, que non lle darei os puntos vitais tal como estou agora, vale. Vemos un pouco. E se me intento agarrar a él será así xa. Pode que intente agarrar a él. Vou intentar chegarme a él. Vamos ver. Na cabeza non hai nada. Por aquí abaixo. Vou chegarme a él. Vou ir por os brazos, que parece que se pode trepar. Ah, vale, xa me están vindo imaxes do sobaco. Vale, el vai estar virando para intentar pillarme. E vou ver se son quen de chegar á espalda, porque aquí a espalda creo que temos maneira de acceder. Aquí está, aquí hai pelo. Dai pelo, hai camiño. Aquí estamos. E agora, claro, vimos que na cabeza non había. Na cabeza non había punto fraco, pero sí, efectivamente. Ahora están cadeando as pezas das memorias que tiña eu. Están aquí. Epa, agárrate. Entón, agora isto é unha maravilla. Lembrades, eu non vin Ratatouille. Va, sí que vin. Pero non a lembro moi ben. Pero isto é un momento Ratatouille. Entón, dente da dereita. Ala, vai pa dereita. Dente pa esquerda, pa esquerda, pa esquerda. Entón, agora teño que saltar aí de alguma maneira. Non lembro como teño que acceder aí. Claro, que está un pouco que me queda daquela maneira, porque igual, se intento saltar agora non chego aí, creo. Epa, agárrate. Sí, pero o que pasa é que claro, de frente non daba xirado isto ben. Vou vir a e non quería ir. Quería darle a este. Aí estamos. Vale. E agora outra pa dereita. Outra pa... Aí está. E agora pa diante. Aí. Agora sí. Ahora cando pillo equilibrio. Ahora creo que... No, agora non. Agora, se esto aguanta, en vez de... Aí estamos. Moi ben. Aquí estaba a cousa. Entón agora hai un momento que se enfada este señor. E agora, se non lembro mal... No, é que lembro bastante mal todo, verdade. Xa non lembro que facer. Había tirarse a auga. No, isto de aquí. Aí estamos. No bandullo, aí estamos. Veña. A sacar aquí. Veña. Ya se dá tempo a todo. Se non, repetimos outra vez. Unha, dúas e... Quitamos con a espada que quita bastante vida. Creo. Pois non sei. Fuck, vaya mole. E amolouse. Sí, esta espada non sei, que non sei, pero é espada, eu creo que é de sempre. Pode ser que teña máis forza eu de...
Non sei, é que non sei se teño varias espadas, de feito. Creo, non, só teño unha posta, Debe ser algo da resistencia que teño, que dá máis forza, tal. Creo que é da resistencia que teño. En fin, coloso número 12. Con isto xa estarían os 4 que tocarían hoxe. Sendo a 7.50 e sabendo que o que toca é moi bonito, xa se calé. Xa se cales quedan, xa se todos os que quedan. Olvídame deste. Este para min espectacular. Así que hemos rematado en alto e vamos a ir con este que... vale, unha cinemática aquí importante. Estamos desde fora do recinto onde comezou o xogo. E aquí aparece unha das poucas cousas da historia que aparece. Hai unha serie de xente que está indo camiño para ali tamén. Lembramos que se falaba dunha maldición de todo isto, O sea, que en teoría o que estamos facendo nós non pinta que sexa boa cousa. Ou iso din as escrituras. Pero aquí temos un señor. Só falta un pouco. Esa Catedral de Santiago co couso de Segovia que decíamos antes. E aquí estamos 12 sombras mirando para un señor no chan. Ya lo foi, caeu. Sí, nunca se saberá. A non ser que vexades o directo de mañá, que aí sí que saberá. Dormin, que imos? A onde imos? Perdón, que puxen o feto. O vosso próximo adversario está nas vastas terras desertas. Un lagarto xigante que vai polo ceo. Lagarto non, é unha serpe. E non está só. Iso, no, estou inventando un pouco. Boas Lilium Vibes, son Dormin, o deus do Shadow of Colossus. Agora vos paso con Iago. Hola, que tal, Lilium? Pois imos a polo 13, coloso número 13. Así mañá, quedanos só 3. Temos tempo para máis cousas. Tamén, igual que hai 13 sombras, eu conto 13 pombas destas. E un agro. Pois veña, imos saltar por aquí. Digo, saltar por aquí. E chamar a agro, a ver se ven agora. Vai facer a cousa rara de antes de aparecer polo chan e logo aparecer máxicamente. Pinta que sí. Non, aí ven, aí ven. A ver se facemos a subida espectacular. Veña, pillo carreira eu. Dai ti, agro, veña, corremos aí. Everybody loves somebody sometime. Agro, veña, agro. ¡Ay! ¡Qué bonito quedou! Veña, ahora imos pa onde. Saltamos un penedo que non vin. Pero agro sí, menos mal. No, chamase agro, non é prieto, nin azabache. Agora, para ir para este sitio, por onde iba eu? Veña, imos o red pola fraga de aquí. As fragas de ali. E logo chegamos a zona desértica. E logo xa este vai ser bonito, se me sai ben. É moi, para min é dos máis espectaculares de ver. A nivel épica a batalla, non o deseño do coloso en sí, que tamén, pero o deseño da batalla, as accións que tens que facer, para min é o máis cinematográfico. Fraga, isto non é unha fraga. Aquí estamos. Estamos preto de Seattle, no Last of Us 2. Hai fentos, esos son fentos, non? Fentos, fieitos. Pois xa vos digo, moi chulo o tema da iluminación, rayos de sol. Meténdes por aí. Sí, supoñía, pero como que empezas unha frase con mayúscula, pois non sabía se era un fraga normal ou... Espérate, que aquí está facendo... Que faz? Agro, que?
Veña, imos por aí. Ya. La verdad que zopo bastante a algo por aquí. ¿Hay por aquí? Sí. No, estoy indo por camiño que non é, verdade? Este camiño non o teño una... Este non é por que estou indo normalmente, creo. Volumétrica. Depende. Volumétrica non xogo na vida real. É porque hai pó ou sustancias no aire. E non sei hasta que punto é volumétrica ou é que están finxindo, porque tampouco sei. O sea, non pode ser ray light. Luz porca no mundo real. Sí, non podes poñer porca, polo visto. Espero que vou dar aquí a permitir un segundo. Aquí estamos, moderando e streameando a veces a vida do... Mais. En fin, aí está o deserto que eu quería chegar por outra zona, pero cheguei un pouco máis afastado. Ali temos un árbore moi bonita. E ali, creo que naquelas pedras que hai ali a esquerda, é onde nos agarda o Coloso número 13. Gran película de Antonio Banderas, ¿no? ¿Qué? Anda, mira. É aquí. É aquí donde acontece a maxia, sí. Ollo, que fantasía. Fantasía. Que... Non lembraba no remake que se vía tamén, Pois nada, aquí temos vos podedes imaginar cal é a mecánica aquí. Non é un coloso que sexa moi agresivo con nós. En xeral, poucos son agresivos. Quitando o gatiño este de fai 2 combates, o demais son bastante tranquiliños. Pero basicamente, vedes eses sacos de aí. Se xa levamos xogando 12 colosos, pois xa sabedes as mecánicas como van. Basicamente, intentar ter puntería. Non o que estou tendo eu agora. Claro, que hai que adiantar un pouco, hai que calcular un pouco a trayectoria, cousa que non estou a facer. Colosiño, sí, chamame colosiño. Ainda queda outro colosiño. Ai, non me quedara cos detalles das pisadas de agro e as miñas, fixados na area. Son detalliños, pero neste caso son... Sí, son mapas, non? O sea, non é modelado 3D, senón que son mapas de texturas que se poñen en riba da cousa, da propia textura da área que temos. Así de fronte debería ser máis doado. Vou apuntar un pouco máis. Vale, aí se dinlle. A este se non lle din, que xa non sei que lle din. Este de aquí vou apuntar así. Intentar chegarnos. Me pongo de pie. Me vuelvo a sentar. Queda unha bolsa. Fixade que está perdendo altura xa. Aí deu. Vale, agora isto como era? Por diante, creo que era por diante. Imos aló. Ah, non. Pero isto é que hai que facer. A se me dá tempo ainda outro intento. Está pillando xa outra vez ou non? Non, ai. Agro. O plano en sí, o sea, a cinematografía deste coloso é unha barbaridade.
Vou ir pasando por debaixo, intentar recuperar camiño. Agora sí. Daquela maneira. Estamos un pouco... Estamos un pouco darnos a Senegger mal. Estopes. No. Sí. Ah. Agárrate. Vai. Yeah. Pois vou pensar que... vale, esto era detrás de cada cousa destas, vale. Vale, aquí xa está. Ollo este momento. Como dicían no Star Fox, do a barrel roll. E xa está, ou non? Ui, a cámara. Ui. Claro, péchase o conduto e tal. E quédanos aquel do fondo, imagino. Non sei onde queda, o que está. Parou a música, isto supón unha cousa, que supón? Vale, que chao. que veña, pa chao. Hola, Agro, sí. Imagino que volverá a aparecer. E che preguntar, Farón, ti cando xogaches, que xogaches en remake ou unha das versións de Play 2 Play 3? Pero a verdade é que sendo de Play 2 que ese xogo, vale, ligar, é que o de Play 2 xa era un xogo que se vía ben para a época, tiña sus cousiñas, iba 20-15 fotogramas por segundo moitas das veces, pero sí que era teito da máquina, pero é que hai momentos que se ve que maravilla. Que obviamente enténdese que non é un triple A en canto ao o equipo que hai para recrear todo isto, os medios e tal, pero luce de maravilla, porque tamén ao final un xogo son tes un apartado artístico interesante, xa podes ter 400 modeladores, que o xogo pode non dicirche nada. Están pasando un pouquiño. O Ico teño que non xoguei. Espera, vou intentar ubicar outra vez onde estaba o coloso. Estas pedras por aquí, creo. Estaba pasando agora que estou xogando ao Lost Odyssey, que é xogo de... Estou un pouco confuso por onde hai que ir. Xogo de agora. Lost Odyssey, que yo te repegué, que foi, creo que dos primeiros. Alá está, ao fondo, xa volveu a sair. Yo te repegué de Hinobu Sakaguchi, dos que fixera o creador do Final Fantasy, que estivo ca serie ato 9, despois marchou, foi con Xbox e fixo dos yo te repegués. Non lembro se o primeiro foi o Lost Odyssey e despois o Blue Dragon, pero en calquera forma foron esos dous. É verdade que o xogo, as historias, os temas son interesantes. A música está no Uematsu, porque tamén xa marchara tamén do Final Fantasy X e comezar a facer tamén música con tal. O sea, temos o compositor do Final, o creador do Final, pero o xogo ten cousiñas no ambiente, en como está creado, que me faltan cousiñas. Si que o sistema de maxia está ben, é verdade que agora se mella un pouco arcaico, pero tamén sigo disfrutando bastante do Final Fantasy X, que é un dos sistemas máis clásicos tamén de JRPG. E mentres conto todo isto, primeira, esta non vai ir, esta ten outra pinta, non, esta creo que me encascado aquí, esta creo que sí. Esta pode ser. Sí, perfecto. Toca correr. Fagiados que plano. Iso que isto nos estropeando un pouquiño.
Mira, isto non me está servindo para moito. Vou usar o método. Si, ten modo foto este xogo. Que non vou usar ahora porque estou concentrado en cousas, pero... ¡Ai! ¡Ai! Veña. Ai. E que aquí está lle gustando. Ai, soltouseme. Agro. Ahí estamos. Está aí un pouco e está costando aí agarrarse no vértice. Non, non, agarra, agarra. Vale. Vou esperar a que subas de todo porque... Ah, sí, así podo, vale. Veña, agárrate. Y... agárrate. Ya veremos que o punto que queda está atrás de todo. Mira como se serpentea. Ai, un chimpo que total, a inercia en teoría debería ir a noso favor. A cousa que caíamos outra vez no bicho. Ui. Ah, non, a cousa que non teño detectado onde está o que falta, claro. Pero non sei onde está o tramo que falta, claro, que este é un modo difícil. Pues podía terlo feito mentre estaba baixo no cabalo. Pois a investigar. Ah, igual está aí. Estou flipando con que non hai nada. Sí que está aí. Vai ser iso, verdad? Efectivamente. Aquí montando dramas onde non os hai. Queda o último toque. Agro. E aquí vai. Vaya mole outra vez. Eu xa non sei onde quedei. Pois aquí onde está saindo todo o fluido este. Agro xa marchou. Ali ven dibuixándose cara a nós. Sí, esa sensación de forza do esforzo que tens que facer para cada coloso. Perdón que estou agora no túnel do tempo. Hai que poñer a voz de túnel do tempo. Pois unha hora e media despois. Sí, están durando unha hora e media os tramos que están facendo xa os colosos polo xeral. Hoxe enganchamos un poquinho co colosiño. Pero ainda así, pois eso, 5 colosos. Mando con pouco batería, como non, para variar. Xa vos aviso tamén, sí. 13 sombras. Outra estatua que cae. Imos coitar a pista. Guardamos partida. Mañá seguiremos outra vez desde as 6:30. Xa tramo final do Shadow of Colossus. Así que, iso, sobre as 7:30 seguramente estaremos xa rematando o xogo. Por se queredes velo, é o momento para ver aí o final, esos últimos minutos. E se non, na canle de YouTube subiremos tanto a primeira parte do xogo que vimos a semana pasada como este directo de hoxe e o que faremos mañá con todo o xogo e con todos os comentarios que estamos tendo aquí, tanto o señor que vos fala, servidor, como, por exemplo, o Xefarún que está aquí, pois facendo o comentario. O vosso próximo adversario é un guardián liberado nunha cidade encerrada máis alá do canal. El ansía a destrucción. Así que ata aquí por agora hoxe directo. Non me dixedes efectos de son, que logo paso o que pasa. Grabación manual. Este está xa máis lonxe. Xa os que quedan, o 15 está lonxe, pero é un camiño máis directo. O 16 en tal. Este non lembro moi ben onde está. É pa aquí. Para lá. A ver que non lembro moi ben. Cale.
o camiño. Primos seguir. Lembrade que xa temos aí as etiquetas de galego, hoxe completadas con, creo que en galego, videoxogos, PlayStation 4, PlayStation 5, bueno, PS4, PS5, remake, por se alguén lle interesase que poña a remake, eu que sei, aí poñen etiquetas, só que se poden. E iso, moi importante, galego, hoxe é verdade que no Twitter sí que se estive dando un pouco de bola tamén a esa publicación do que comentábamos onte, así que tamén, espero que tamén... A ver, ao final un pouco que buscamos non é ideal, non se filtra por idioma automáticamente, pero por menos é unha maneira de, se nos poñemos de acordo, xente que facemos en galego, poñendo de galego, porque entendo que hai un interese en atopar contido fácil en galego, entón, pois pareceme unha solución relativamente, por menos unha nova variante de ter, aparte da propio Twitter de Galego Twitch, do Discord de Galego Twitch e outras cousas, mecanismos, pois eso, seguindo as contas en particular. Pero parece interesante. Imos repasar por onde queda. Un pouco máis cara a dereita. Vale. Creo que aquí había un camiño raro. Seguramente sexa donde están esas mazás. Perdón, mazás. Isto ben pas froitas. Esas peras que hai arriba a esquerda de todos, que están máis arriba a esquerda de todo, creo que vai ser o camiño que temos que seguir. Pasa que non sei se por aquí había algún pequeno barranco ou demais. Aquí estamos, outras con estes planos tan bonitos, todo isto. Que verá detrás deste muro. Habrá un barranco moi grande. Vamos a intentar bordealo. Ostras, Agro. Pero, que Agro, que faz? Estás tola aí. Dime, faime un show ou unha cousa así, pero... No, pobriño. Perdón, Agro, que non. Pero ti esas cousas avisas, que se non eu tiro pa diante. Mima, vaya trompada. Pois imos atravesar, eu creo que atravesando por aquí podrás chegar. Vamos saber pronto. Se lembrades, creo que foi o coloso número 10. Pois tivémolo onte nesta zona de aquí, volcánica. Eu creo que se seguimos atravesando esta zona volcánica, pode que cheguemos a outro punto. De feito, aquí está o coloso no chan. Mira, non lembraba eu isto, é verdade. Os colosos podes visitalos outra vez. Tedelos aquí o resto xa un pouco aí, pois ca natureza, pois tomando un pouco tamén o seu sitio sobre o coloso. É posible que sexa a primeira vez que paso por aquí, porque a verdade que non me soa para nada este traxecto. Pero mira, sí que pinta que de momento é bastante recto. A ver se este val nos val. Basta. Comentarios inxenoxos, @recuncho gamer. Outra vez esta cámara que atravesa a folla, que bonito todo. Estas cámaras que lle gustaba a... Ai, como se chama o director este? Non é Brian De Palma. O que fixo Zodiac, tamén perdida, todo isto, máis é agora. O que estaba pensando na habitación do pánico, que había unhas cousas aí un pouco rariñas. Vou avanzar por aquí. Fincher, eso, David Fincher, veciñas, farón. Pues estas cámaras así un pouco que finais dos 90 eran en plan, ahora que temos CGI e cousas destas, imos meter a cámara por onde non se pode. E logo resultou que iso igual a tema da verosimilitude do que estás vendo en pantalla tamén afecta un pouquinho. En fin, estou indo por unha zona que non estou seguro de todas as maneiras que nos leva onde é, pero creo que por un sitio borderemos a outro. Porque a verdade é que por aquí xa non haberá ningún coloso máis, porque os outros dos que quedan están bastante afastados de aquí. Un está cara ao leste e o outro está ao sur de todo. Pois quéreme soar que igual por ali abaixo. Imos no mapa onde nos manda. Sería baixa por aí. Vamos pensar que este camiño pode ser este camiño, sí. O sea, hai unha serie de restos. Claro, estamos falando que este coloso está nunha cidade. Pois que haxase un camiño como con eso, con marcas de seres humanos ou tal, pode levarnos por aquí. Aquí pode ser, podría ser. E ahora outra opción que nos este levando ao da serpe de area, pero eu creo que a serpe de area, se miramos no mapa, efectivamente está moito máis abaixo.
Imos fiarnos. Ostras, Agro, ti non ves, non? No, Agro non vai máis daqui. Pois imos confiar en que sexa por aquí. Agora aquí no sol, cando nos dé o sol ca espada confirmamos. Está chulo o efecto de esa da difracción, como se move o fondo do mar, digamos, co efecto este da luz. Sí, pinta que por aquí semella que pode ser o camiño que tal. A verdade que é bastante satisfactorio, o efecto de agua aquí, que dá hasta me refresca un pouquiño. Falando de refrescar, teño que ir por agua, por se me mandades beber, que iso non o teño agora aquí a man. Imos confirmar. Sí, pinta que estamos dando voltas sobre o obxectivo. Nada máis, non sei, este xogo eu creo que non debería tardar moito, vendo a estrategia que está tendo Sony, pero non sei moito, en ter versión para PC. Aquí está a cidade, efectivamente. Joder, que maravilla de... Fixados as sombras que se proxetan nos distintos puntos da parede do chan. Pois nada, agora por aquí investigando. Este é un tamén destes de acción. Hoxe comezamos con un movidiño, con un coloso, un colosiño, pero movidiño. Entón, señalamos ali aquel pedestal, aquel lugar elevado, e aí o temos. Remateo de las Guardians, sí. O que non xoguei foi o Ico. Porque son así, comezo polo 2, logo sigo 3, e se eso vou po 1. Aquí estamos, con outro destes que embisten como eles os. Agora ben, non lembro exactamente como era a cousa. Ah, xa lembro como era a cousa. Hola, que tal? Pois este é un dos máis plataformeiros. Claro, non é porque sabemos xa o que hai que facer. Entón... Ah, que chulo, non me lembraba destas cousas que veñen agora. Vamos ver o coloso onde anda. Hola, que tal? Epa, agárrate. Se vai tirar de min. Que ven pa aquí, bonitiño. Ven colosiño. A ver, é máis complicado. Está chulo as mecánicas co raposo este, co bicho, con rico, pero hai que darle con calma. Vou deixar un nado volume para vos. Creo que a mí se me escoita ben, pero cando calo igual está un pouco alta a música. Hola, que tal? ¿Serías tan amable de... Hola, que tal? Vou probar a... Que, non queres vir por min? Oi, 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 oi. Pa onde vai, pa onde vai, pa onde vai? Iuhu. Isto, que cámara, que cinemática todo. Cinematográfica, perdón, cinemático recurso. Pois temos que ir abrindo nos camiños. Non fai falta pegar o chimpo como fixen agora toda a primeira, porque senón temos aí oportunidade xa ca columna derrubida. E agora temos que atopar outra que está ali. E o proceso é irnos abrindo camiño para meter o coloso nunha zona máis pequeniña. Epa, agárrate. Ven outra vez, que non me deches ben. Hola. Ven pa aquí. Oh. Aí vai, aí vai, aí vai. É que estes momentos son super chulos.
Veña, veña, veña. Epa. Outra vez. Aí vai. Ui. E agora pa dereita, entendo. Ah, xa vai pa ali. Ia. Ven colosinho, ven colosinho. Ai, colosinho. Epa. Estou tendo un pouco máis de dificultades como o tramo ao final, pero entendo que non vai haber moita dificultade. Ollo, ui, ui, sube, sube, sube. E agora pa onde? Pa aquí, pa esquerda, non? Ui, ya. Aí está, perfecto. Estou non facendo mallao, tamén. Todo o que saiu mal onte no outro colosiño, hoxe está indo de momento bastante rápido. Dalle, colosiño. Para darvos conta de que está indo por nós, cando ten os ollos azuis e que non vai atacar, cando os pon laranxas é que xa nos ten localizados e ven por nós. Pois é unha maneira orgánica de indicar cousas do xogo. Unha maneira non orgánica sería os indicadores de vida, por exemplo, e resistencia. Iso, un dos xogos que máis lembro que me marcou nese aspecto foi o The Getaway, xogo de PlayStation 2, que foi un dos primeiros que lembro eu que non tiñas barra de vida, simplemente, segundo como camiñaba a tua personaxe e as manchas de sangue que tiña, pois detectabas cal era a vida que tiña, ou a pouca vida que lle quedaba. Oye aquí, que me está zoupando aquí ben. Déixame saltar. Aí estamos. E agora, se intentades adiviñar que pode pasar no próximo golpe que pegue aquí. Ui, que me... funca inercia aí. Onde vas? Onde vas? E agora sí que vai ver. Opa. Estamos falando do Doom o de 2016. Non lembro agora, xoguei pouquiño, xoguei a demo principalmente. Aquí, mentras caio, comento. Hola, que tal? Vale, agora aquí non lembro... Ah, sí, por aquí, seguramente. Ui, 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 xa empezamos. Xa empezamos. Xa empezamos. Por momentos. Pero eso non tiñas ningún... Ui, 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 espérate, espérate, espérate. Espérate. Que as físicas están toleando. Ui, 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 ui. A ver. Déxame saltar. Ai. Déxame levantarme. Xa, que pouca vida temos xa. Arredemo, canto quita. Teño medo. É que non se pode. En serio. Xa está. Si, o que pasa é que no Doom de 1993 creo que había un icono de... Hostia, que pouca vida me dá este. Tentar de novo, veña. Comezamos aquí xa, pero... o que pasa é que creo que no Doom do 93 tiñas número de... O sea, había un damage, un escudo, non? O sea... Que está ben o detalle, pero non é únicamente iso, non? Se fose eso de cara, sería unha maneira de xogalo. Que ao final tamén... O Resident Evil... A ver, ponche un cardiograma e todo isto. Sí, pero eu quero lembrar que no Doom de 93 sí que... Eso que diste da personaxe que a cara todo iso, pero creo que hai contador de... Contador de vida numérica. Ok, pues intentamos darle outra vez. E logo, a ver como fago para escapar rápido, porque a verdade é que este sí que zopa moito máis que o colosiño do outro día. Que o donde? Opa.
que sí, é que abaixo, esa barra de abaixo lembro que había... Feito, creo que hai un contador de vida normal, outro de escudo, e despois xa municións e demais. Pero iso, sei que está interesante igual un día facer así un recopilatorio igual de contadores ou, digamos, de modos de ensinarche datos do teu xogador ou do teu xogo así orgánicos. Y me faló, salto. Muy bien. Uy. Sube otra vez. Eu caendo máis da conta, por lo que sexa. Saltamos otra vez, saltamos otra vez, saltamos otra vez. Aí estamos. Ui, pouco esperaches agora. Menos mal. Xa ves? Tronco vai! Yabadabadu! Sí, eso que había bastante icono. A ver, esto sí que xo falamos, me lembro no primeiro directo que fixemos en Twitch, vai casi 2 anos, co Silent Hill, que falamos tamén de puntos de guardado curiosos, porque no Silent Hill eran cousas vermellas. E hai cousas, a ver, un dos icónicos que máis se lembran son as cintas máquinas de escribir dos Resident Evil, dos primeiros polo menos. Os primeiros Tomb Raider creo lembrar que era un rombo verde porque sí. Esos serían, digamos, dos un pouco puntos de guardado porque sí, non dos vos. E logo iso de obxectos para recuperar saúde nos videoxogos, pois, claro, os clásicos alimentos nos beaten ups, que sempre son polos ou hamburguesas, o que dá máis vida. E demais, que agora moitos dos xogos, por exemplo, se for Rage 4 permíteche escoller se queres, en vez de hamburguesas, pois podes escoller sushi, podes escoller menú vegetariano, máis cousas. Creo que o Alex Kidd o remake tamén ten opción para poñer tortilla, por exemplo. Notas que o xogo español. Algún obxeto máis. A ver, coitado, que estou aquí falando co chat e ti non se toca atención, verdade? Perdón, con lusiño. Aí vai, veña, imos solo. Unha, dúas, vai. Vale, sí, nos shooters, en vez de comida, son ser botiquíns directamente. En plataformas xa temos cousas moito máis raras ou dispares, segundo o mundo, porque temos no Mario sería seta realmente para o cogumelo, para o verse máis grande. No Sonic xa propiamente un método de puntuación e de conseguir vida, ademais de, o sea, fusión do Mario, pero aparte é unha especie de escudo, claro. Os anéis. Estou facendo Rayman, non lembro que tiña o Rayman. En fin, vale, que hai moita variedade de cousas. Na saga Metro, vale, por exemplo. No Ghost and Goblins tiñamos ese escudo e logo íbamos espidos ou en calzóns. Ves por min xa? Sí. Veña, a ver se agora sai. A ver, eu agarro aquí e salto agora. Non, salto agora. A ver se estou mellor. Vou facer que camiño. Veña, rápido. Salta. Estou, veña. Estou de momento. A ver se non caio. Entón, aquí como era a cousa.
Creo que esta plataforma tamén tiña por aquí un alicerce. Aí está. Caeulle. Espérate que non morreu, que creo que acabo de ver. Isto foi un pouco daquela maneira. Imos ver que pasa agora, porque agora non lembro exactamente como facer para volver a subir a este señor. Vas a investir ou que? Eu creo que... A ver, aquí non sube, non? Que chimpo me pegaches aí, Wanda? Ui, non, non, mal momento. Vale, queda parvo. Entón eu agora clavo. Igual que onte falaba Farundo ben que poñía o pé, hoxe non o vexo poñendo tamén o pé. Aguanta. Aguanta, compañeiro. 1, 2 e... Hoxe está desbalando un pouco máis o pé. Espera que non se solta. Isto vai ser un pouco ridículo. Menos mal que estaban os arbustos para quitar o chisme, a falta de seriedade. E nada, aquí como sempre, Coloso 14, aínda que costou un pouquiño polo pequeno accidente aí despois de pasar o primeiro tramo. Pois aquí temos a Wander, que volve á zona da Rever. Hola, que tal? Estamos na zona da Rever. E xa só fican... É que eu levo todo o xogo con iso. Esa estocada final... É que estocada, é a palabra que che ven. Estou pasando un pouco mal co xogo. Ainda que onte celebrei moito o que foi o Colosiño, porque custou. Pero claro, isto falaremoslo agora dentro de... Porque Farun sí que me comentou que o último Coloso non o rematou, pero non sei se chegaste a ver o final por outros métodos ou tal. Pero sí que é verdade que... Falarémolo cando chegue, para non adiantar coñecementos. Pero de momento tamén a sensación é que estás entrando nun sitio e non tienes que vir a entrar, que esos Colosos non che estaban facendo nada, non iban por ti para nada, e chegas ti e... Veña, pum, pum, pum. O vosso próximo adversario é un xigante que está nunha tumba nun vale, que serve como centinela dunha cidade destruída. Eu igual inventei aí o da tumba. Igual que estaba tumbado. Ou ten tumbado. Pois este... Que horas son? Claro. Ahora, este é... xa vos adianto que de forma humanoide. Creo que o máis grande xunto ao último. O anterior máis grande eu creo que é o... Agro, ven pa aquí. O terceiro, se lembrades, o terceiro era un que iba con espada, que tiña que bater nunha zona de pedra para que se lle quitase a armadura dun brazo e logo volver a intentar atacarnos para que a espada lle quedase na terra e tal. Pois, de feito, é o que temos na imaxe promocional dos directos. Mira, aproveitamos xa poñémola agora mentre estamos caminhando. Ese de aí, ese é o terceiro. Iso, que agora iremos polo 15, que tamén é bastante grande. Que maravilla facer realización mentre estás indo a cabalo. Non fan a de realización en OBS ou streaming mentre ides a cabalo. Iso é un consello que vos dou. Isto está feito por profesionais do streaming a cabalo. Pois, imos confirmar de que estou indo para onde ten pinta, está un pouco máis para a dereita. Pero ahora sí que é semellante onde estaba o Colosiño onte, así que non é mala idea seguir de momento o camiño a Segovia. Dubido agora se teño que bordear aí, dar un rodeo.
Acho que sí, acho que no. Para eso está o mapa. Acho que sí. Ahora basicamente ali no deserto, ao fondo á dereita. Non ten moita perda. Pero neste caso o recurso que poña a cámara super lonxe para que, agora xa corrixen, pero era para dar esa sensación do vasto que é o mundo que temos así. Estamos en pequeniño, pequeniño, pequeniño. Estou pensando, non encendín o foco para o directo. Estou aquí a media cara iluminada. Logo xa corrixo. Xa que estou a cabalo, vou aproveitar. Un pouco mellor. E agora por aquí a dereita. Ali ao fondo xa estades vendo un castelo. Pois ali é, ali é. Ahora vedes un castelo. Isto basicamente era o que está en Monforte, por exemplo. E imos facer unha caza de lagarto, que seguramente se xa da... Aí está o lagarto, que vin. Aí está. Ei, ¿dónde vas? Aí está. Ei, non fuxas. ¿Dónde vas? Vou dar agro. No, non lle digan. Agro, non te asustes. Vale, normal que se asustas. E o lagarto para que nos sirve? Para coller a súa cola e subir un pouco a resistencia. Resistencia non estamos tendo problema moito con iso. Pobre agro, marchou, é que normal. Que faz? Ui, me saiu o salto aquí. Cacho en pine. E entrase, por onde se entra nisto? Creo que a porta está máis por aquí. O rezo detalle das pisadas, das pegadas do cabalo. Non sei onde se entra. Por onde entramos aquí? Subindo por estas pedras, será? Pues igual, sí. Ten pinta. Ten pinta daquela maneira, que aquí non se está agarrando. No, non. Imos por outra vez, pero isto semella que non está pensado para que detecte aquí agarrarnos e demais. Non, pois por aquí non debe ser. Isto pasaron moito no Horizon Zero Dawn, que podes pegar chimpos un pouco demais. Ah, vale, por aquí. Non hai nada como camiñar para ver mundo. Nada, de todas formas, agro xa moito máis non podía andar, creo. Efectivamente. Nada, agro, vémonos outra vez do palacio, seguramente. Cóidate. E aquí estamos adentrándonos na zona do Coloso número 15 neste castelo. 15 programas foron os que houbo da noite dos castelos. Gran programa. Mellor persoa. Aquí estamos subindo a Gran Vía de Vigo. Aquí é cando xa está a ver metendo os macetos do medio, ou a fantasía do medio. Hostia, que xigante todo aquí. Claro, por aquí podemos ver as vistas claro, de onde vimos todo iso. Costa. Un detalle que non comentamos. Claro, fixade, vos vedes esas luces, eso que vai todo po ceo. Claro, isto non o comentamos en todo directo. Pois basicamente, se seguides esas luces, lévanos a os distintos colosos que lles dimos morte. Por iso esa xente que estaba vindo desde fora outra vez, pois víades que había esa especie de tormenta arriba. Pois basicamente eran nós que estamos facendo iso. Que é un detalle que é importante comentar xa que estamos no 15, porque logo xa igual no 16 se nos pasa xa nada. Aquí estamos xa un pouco cun clima máis tipo Mondoñedo. Igual é Monforte. Monforte tamén ten fama de néboa, creo, según que épocas. Pois nada, ao fondo é moi importante tamén. Vedes todas esas estruturas, que hai unhas escaleras, todo iso.
Lavacolla tamén ten... Sí. Bueno, que Albedro de vento. Albedro ten máis problemas de vento. Mira que era a fervenza de ali. Vedes aquela fervenza de ali? Pois en nada. E desde deixar de vela porque agora... Que pedazo de bicho ven agora. E que pedazo de bicho ven agora. E que vai a mamorreto. Direivos a verdade. Non lembro todo o que había que facer. Mais alá de, como ves, ten os ollos vermellos. Vedes que a cara está mirando para min. Agora está máis tranquilo. Pois vou ir primeiro zona de seguridade. Ah, xa lembro. Vale, xa lembro. Hai que intentar subir aquí. Vedes que estamos nunha plataforma que ten como un pouco... Eu que sei. Vos imaginade que ven aquí un coloso e me botan a man e fai que esta cousa, pois, pese menos dun lado. Ten pelo nas mans. Que vas facer? Sí. Efectivamente. Esto pero sen levar o golpe. Como estou levando golpes eu de ridículos. Pero efectivamente, nese momento que pega o pisotón, levanta a placa. No momento que está a placa levantada, que a placa levanta... Volve a pisar aquí, que estaba ben. Aí está. Agora ben feito. E agora subimos. Aí está. E agora a partir de aquí, pois non lembro que máis había que facer, pero imos improvisar. Intentar subir por aquí, sempre que me deixe. Se non me deixa, pois habrá alguma maneira de lembrar camiño. Vou aproveitar para ver onde están os puntos débiles. O clásico da cabeza. Semella que aí polo cóbado por detrás pode haber un. Pode que teñamos outro. Outro por aí na espalda, no lombo, detrás. Parte da cabeza, outro por aí detrás. Que vas facer? Ah, non está enfadado comigo porque non tengo dos ollos, está? Hola. Ui. Ui. Abadín que indo para Monforte, por aí, por Lugo. Dixen Monforte, quere dicir Mondoñedo. Que? Sí, o que te abrazo, dalle aquí. Dalle aquí. Opa, ui. Algo tirou. Hola, ¿qué tal? Todo no piso de arriba. Venga, aproveitamos que hai escaleras por aquí. Moi ben. E agora que había que facer? Ah, sí, xa lembro que había que facer. Ainda temos ese acceso a esta ponte de aquí arriba. E a partir de aí achégate a mí. Ven pa' aquí, bonito. Ven pa' aquí. Por aquí puedo baixar, sí, claro. Ven pa' aquí. Ven para aquí. Uy, uy, uy. Ostras, pues menos mal que no me pilló a mí ahí. ¿Por qué pensaba que había que ir ahí? Ah, vale, porque pasa e agora no cacho que pasa. Efectivamente. Veña, xa sen... No, vou pensar un pouco mellor. Vou pensar un pouco mellor que non chego. Chegarei. Veña, que demo. Ala. Sí, sí.
Tes aí un pouco contracturado o lombo, sí. Opa. Imos co da cabeza, que se é doado de atopar. Sacar a espada. Epa. Este, pois, efectivamente, estaba pillando a zona, o tramo de Mondoñedo para ir ao Resu. Aí vedes como lle da cabeza, puro estilo headbanging, que lle chaman ou cosas. Epa. Ya. Ai. Claro, temos que cargar un pouco o golpe para quitar máis vida, pero canto máis carguemos, pois máis posible que nos interrompa, como sempre. Aí. Pode que estexa. Semella que non. É posible que o da cabeza teña máis vida. Pero pouquiños, porque móvese moito. Aí, mirade, xusto aí no peito, vedes que hai outra marca. Pois vai ser a próxima que vayamos. E logo a outra estaba nun dos cóbados, creo que o dereito del. Tamén imos intentar recuperar un pouco de resistencia, por se nos complica a baixada. Entón, como recuperamos resistencia? Poñéndonos de pé un pouquiño, sen agarrarnos. Aí está, recuperamos un pouquiño. A barra amarilla, lembrade. E agora imos intentar, pois, ir aquí despaciño caendo. Sempre o clásico truco de agarrarnos e soltarnos rápido. O sea, soltarnos e agarrarnos, mellor dito, porque senón caemos. Sí, xa estou niso. Non ves? Vale, este golpe contou. Aquí ainda non. A ver, non é un sitio para estar cómodo agarrado. Aquí demos outro golpeciño. Claro, só podemos golpealo cando este agarrado cas... Cando este agarrado cas ropatas. Un no clip. Como non se pode facer clips. Un no hit deste tampouco tan complicado, Sei o que te referías. Quero dicir, vendo as tolemias que xa están co Elden Ring ou que quero Souls-like, este parece máis accesible. Xa está, non hai... O sea, non vai... Eu creo que tiña ainda un no brazo. Olla a resistencia, que empezo a tela un pouco xa ao límite. Efectivamente máis longos. Si, este non é un xogo moi... Botas máis tempo casi camiñando dun coloso a outro. Efectivamente, quedanos aí o... Dicir que non comentamos que hai un modo contrarreloxo, que creo que xa estaba no original de PlayStation 2, que consiste en que che dan un tempo para acabar cos distintos colosos. Hai contrarreloxo en doado e en difícil, con distintas duracións, e tamén cas diferencias entre os colosos, que lembramos que teñen como máis puntos onde hai que atacarlles. Quero recuperar un pouco de resistencia. Vale. Aquí agarrei no límite. Eu creo que está aí no codo, nese... Aí está, xa vi, no cóbado. Aí. Xunto ao brazo. Si, lembro que ese brazo había outra maneira de subir a él. Estou aquí acabando de recuperar un pouco de resistencia. Vedes que xa está bastante recuperada. Veña. Imos ir baixando. Aí está. Ah, non, era na man, Xa lembro a movida, sí. Claro, ahora damos aquí. Vale, aquí ainda queda un paso. Damos aquí, solta a espada. E realmente iso tiña unha man. E para acceder a man, por eso me son amigo da man. Ahora aquí a min tírame, creo, si ou si, ou non. Para acceder a man, creo que hai varias maneiras. Un é soltándose así e agarrándose por aquí. E a ver que pasa. A ver que pasa por aquí. Aí está na man, sí. Pois igual podemos facelo así. Que hai que buscar na man. Ui, que me estás dando aquí as voltas todas. Eu quero ir para por outro lado. A ver. Non tería que ter máis resistencia, que estou un pouco aí no límite.
alguna cousa tienes un pouco máis complicado. E agora, se son quen de poñerme onda man, porque ahora mismo estás xitando dun lado que non me ve moi ben. E agora aquí creo... Engancha esta pelo, verdade? Aí estamos, no pelo, a alegría. E a ver o tempo que temos. Non ten moita vida esta man, o sea que... Golpes pequeniños. Agora, veña. Joder, tan pequeniño que foi que xa valeu. E con isto quédanos o último coloso. Non sen antes, pois a clásica escapatoria fallida. Xa estamos acostumados, así que agora vou quitar o cargador do mando, que creo que aguanta. Nada, lembrar @recunchogamer para máis contido sobre videoxogos. Vas chegar. A ver, a que hora hai que ir? O final tamén é longo, son 12 minutiños, creo, de escenas distintas. Estou pensando. Si entra pola música que coñezo, que ten dúas cancións, unha de 8 minutos, outra de 4 pico, así que unha xa con créditos. En fin, aquí temos todo conglomerado, 15 sombras. Quito a voz. Non o sabes. Ah. Catapum, chimpum. Sí, isto é o que fixemos ao comezo do directo. No medio do xogo. E nos poña a voz de Dormin. Por fin, o último coloso. O ritual está case terminado. O voso desexo xa está case concedido. Pero agora alguén intenta interporse no voso camiño. Apurade, pulide, pois o tempo escasea. Así que imos polo último, que se non lembro mal, creo que agora se usamos espada xa estamos ben. E que todo reto para baixo. Agro e todo demais. Antes de rematar, imos lembrar un pouco como este palacio. Vemos aquí todas as estatuas que fomos derrubando, como se diga, ben. E lembramos un pouco que había aquí, por onde entramos neste castelo, que era por aquí arriba, que isto tamén está un pouco mondoñedo. Pois hai unha rampa que realmente podemos subir por aquí, todo isto, e aquí temos unha especie de, pois non sei, de fonte, de poza. E por aquí poderíamos subir todo, e chegamos a unha porta que non se pode abrir, o sea que non podemos volver. Isto ubico un pouquiño porque pois iso, como un sitio estamos retornando, imaginade que se matamos a veces igual tamén retornamos, entón así tamén temos ubicado o sitio o que imos ir despois. Aí, agarrei. Imos agro. Entón agora imos usar a rota da esquerda, eu creo. Ben, sí. Epa. Porque pola dereita xa fomos onte un par de veces. Imos á mesma zona, pero así vemos un pouco. De feito, unha das zonas miñas favoritas de explorar, a do sur, porque ten moito acantilado. Pois iso, un pouco do que esas imaxes que temos igual de Escocia, de Irlanda. Seguramente tamén a puntos de Galicia. Aí, sobre todo, costa septentrional. Como me gusta decir septentrional, así porque sí. En fin, imos pasando por este val. Vales e ríos. Ríos e vales. Desde oriente a occidente. E agora por la dereita, veña. Imos ver os vales un poquinho tamén, que se vean un pouco máis por acá. Feito aquí nesta montaña por aquí accedíamos ao cuarto coloso, que era unha especie de araña cabalo, un pouco así, unha cousa rara.
E agora aquí, pois tamén podemos ir pola dereita outra vez. Temos un mini rodeo pola esquerda para que vexades un pouco tamén a costa. Verdescente, no pracio do lugar. Creo que hai rumorosos que din algo. Que din? Non sei. E aquí temos un raio transparente. Pero a costa xa vos digo, é verdescente. Pues esta zona é ben bonita, mesas de árbore de aí. Esta rocha que a Agro non lle gustou, ten que pararse en seco. Está ben. Pero en fin, por aí vai. Esto saltará. Ah, non, nin salto hai. O sea, vedes que aí sigue habendo montículos e cousas destas. Sigue habendo froitos. O sea, que hai un poquinho de todo. E o noso destino pois vai ser aquela montaña do fondo, basicamente. Por ali xa estamos no punto final do xogo. Pero así tamén acabamos de ver un pouco. Fixaros aí. Que grande todo. Epa. Efectivamente, hai que dar aquí un rodeo bonito. Pois xa vos digo que é un xogo para disfrutarlo un pouquinho. Temos un lagarto, pero non ten cola branca, así que imos deixalo vivir, porque somos así de magnánimos. Pondal, a ver, isto é coescrito, igual que foi o Elden Ring coescrito entre Miyazaki e o señor de Xogo de Tronos, o George R.R. Martin. Pois isto foi entre Fumito Ueda e Pondal, claramente. Todo o mundo sabe. Todo o mundo que este vendo isto sabe agora. Sabe o que acabo de inventalo. Dito isto, nada, pues decía aí uns barrancos ben bonitos. Xa xogo con calma. Pois mirádelo. Non sei a que precio está este xogo agora mesmo. É verdade que teño dúbida, pero imagino que sendo Sony as súas políticas, pois igual podelo ter a menos de 20 euros tranquilamente, seguramente. Por menos en algún momento puntual. Imos refrescar aquí o enfoque. Pois mira, aquí xusto. Estamos indo ben. Isto sería un pouco como o muro. Sí, un pouco o muro de Xogo de Tronos. Sí, podría facer un pouco ese efecto. Non imos entrar nunha zona xélida, pero sí que tal. Hola, Sanote, cal é o teu consello? Pois o meu consello é que busquedes agora o hashtag galego. Oxe que sí aparece, non como outro día que me deixou mal. 19,99 na PS Store, mía, mallao. Menos de 20 euros, 19,99. Sony apurando os meus prezos, ves? Pois nada, aquí estamos rumbo cara ao último coloso. Hai veces que están caendo rayos de punta, con ventos de forza 7. Aí está Agro pegando un chimpiño. E aquí basicamente para abrir a porta, pois o raio transparente no prazo do lugar. Como non son quen de facelo a cabalo, case vou ir a pé, ainda que quede menos épico. Nap non aparece, que non sei. Nap non lembro como aparecían os... buscando. Sí que sai, caras a bocas, vale, moi ben. Claro, non lembro como aparecen as etiquetas, pero sí que fixamos a proba outro día. De que en busca galego no... se buscas gallego non sai. Que isto non é o Loxo Mario. Pero quero dicir, no buscador o que fai é que prioriza as etiquetas sobre usuarios. Entón, si que hai algún usuario, xeralmente brasileiro, que ten o nome galego 456 ou que sexa tal, no nome, aparece antes que este facendo un streaming que etiqueta galego que tal. Vai xegar o Fall Guys chuses así. Pois seguramente cando rematemos este coloso temos o Fall Guys, así que se queres sumarte. O que estamos facendo, como non damos para 10, hoxe ainda non temos montado, sí que faremos para cando comecemos o curso xa intentar montar streamings xa avisados con un pouco máis de tempo e demais, para xogar, para xuntar 10 persoas e xogar en salas privadas. Pero senón, mentras podedes engadir a conta miña de Epic, que é Guitolog, logo a lembro por aí, para xogar en equipos. Claro, eu difíxeme de agro e creo que faime falta agro aquí. Onde vai agro? Onde vai agro? Lembramos un dos primeiros cabalos en videoxogos con nomes de programas da TVG.
E que logo tamén, pois, é unha homenaxe ás películas do oeste, que na TVG tamén, pois, teñen moito sitio, por lo que sexa. Veña, vai. Tens que correr aquilo, Veña. Imos. Aí vai, aí vai, aí vai, aí vai, aí vai, aí vai, aí vai. Liadita. Solicitud aceptada. Claro, ahora é porque está comentando aquí cousas do agro e chorradas así, pero claro, este momento é que ven sendo a única compañía que des durante todo o xogo. En plan, mira que aquí acabe, se non é máis agro. Así que, pois nada, así como o corpo é un pouco rarinho. Mira, dame un pouco calafrío otra vez. Mira que sabía que viña isto, pero además un pouco de calafrío. Pois hai que intentar trepar por aquí todo isto. Todo isto é así. E imos con este último coloso, que creo que sí, imos ir cos tempos habituais que estamos tendo nos directos de Shadow of Colossus, que é hora e media máis ou menos. Así comezamos 6:30. Pois nada, uns minutinhos máis tarde foi. A trepar por aquí. Epa, de vou. Salto. É que en fin, non vou facer comentarios. Pero como sempre que estou resaltando en todos os directos, tamén a escala do xogo, a sensación de que estás indo a lugares super altos, o vasto que é todo o mundo, pois moi potenciado. E ides ver no coloso que falta, que creo é o máis grande. He de dicir que tamén deixame un pouco frío este coloso, pero claro, que está xa nun momento que dis que me estou metendo. Está chovendo, aquí estamos outra vez co cambio de estación. Aquí un reflexo, por lo visto, de como está a situación aquí en Galicia. Pois moi ben. Aquí o tedes, señor Zapatóns. Un pequeno homenaxe a Rosalía nesas unllas. Cinco minutos non lembro moi ben este. Este, basicamente, fixados, aquí temos a primeira pista. É un señor que ten moi boa vista, porque xa se vai facendo. Sí, o que me quita un pouco o xogo é a música, que non vai mudar. Por lo menos no de PlayStation 2 non mudaba. E é todo o tempo así, incluso cando estamos en Ribadel. Entón, aquí non lembro moi ben. Efectivamente, non lembro moi ben. Esperade que non aliamos, porque aquí temos o problema do xogo. Efectivamente, que van barrer comigo ata tirarme por ali. Visto. Porque este señor esperta lento. Entón, claro, todo modo cabezón, pensando que aquí me podo protexer, pero vai ser que non, creo, Imos ir optar por retirada. Pois mira, case mellor.
Ai, vaya soneca botaches, veña. Paso 2. A ver. Ah, espérate, xa sei. Efectivamente. Por aquí. Veña. Por aquí imos avanzando. El sigue intentando facer cousiñas. E aquí temos do... No, só hai esta posibilidade por aquí. Moi ben. Entón, por aquí en algún punto teño que asomar a cabeciña sen que me bata os croios eses. Bueno. Chámalle croios, chámalle rayos láser, como que di. Se estamos ca vida ao límite. Claro, non tiño que asomarme tanto aquí. Agora sí. Vale, entón aquí isto todo o tempo. Son as 7:41. E agora esto escapar un bombardeo. Ala, veña. Creo que por aquí non nos alcanzaba, efectivamente, de momento. Vale, seguimos indo por aquí abaixo, entendo. Vale. Fixadevos, non lembro en PlayStation 2 como era, pero aquí os efectos da chuvia escorrendo pola rocha, pois tamén interesante o detalle. Moi ben, moi ben, moi ben. Non ben, moito mellor aínda. Ai, que leria. Veña, de novo. Va, xa desde aquí. Veña. Si, isto xa vin. Veña, dispara. Veña, rápido agora, que agora xa sei como é a cousa. Veña, vai. Xusto peor, ir rápido con este. Perdo na tontería máis tonta. Cando tiñe que executar un salto marcha atrás e non sei que fixo e caeu polo barranco abaixo. Polo barranco abaixo vai un Wonder DP. Que non puidera coller, que non puidera coller. Xa está. Ahora xa, modo speedrun. Esta parte, polo menos, a la bella. Nota mental, non caer por onde caín. Entón, aquí, ir con calma e esperar a que a animación me indique que vai saltar para atrás, porque eu dinlle así moi alegremente. No, esa animación non me indica que vai saltar para atrás. Esta sí. Vale, aí está. Non foi un salto moi limpo, pero en fin. E agora aquí vale, non me dá. Por onde teño que ir? Hai por aquí algún túnel ou algo? Se me que por aquí sí, vale. Estamos aquí. Epa. Claro, ahora o que podedes imaginar, o que temos que chegar a onde os seus pés, que aí xa non nos vai dar co bola máxica esa. A partir de aí, ostras, que aquí nos dá vale. Non teño moi claro exactamente para onde hai que ir agora. Pa dereita. Pois vale. Ai, vale. Pero agarrei. Vale. E agora tirarse por aí. Cae mellor. Aí está, mellor. E creo que xa estamos no faldón. Moi ben.
Primeira parte do Coloso rematada. E agora trepar todo iso. E non lembro exactamente. Claro, chegar á cabeza era complicado, porque fixades que nas extremidades, en distintos puntos do brazo, pois ten como, pois iso, distintas chamas, digamos. Entón hai que primeiro ir por un brazo, logo subir polo outro. Eu pensei que por aquí se podía escalar. Onde se pode escalar? Por aquí. Por dentro, Aí, ah, pois é por dentro, moi ben. Por dentro. Fai o día que non é para sair da casa, tamén vos digo. No xogo, por menos, quero decir. Ahora por aquí. Nada, ahora topar o camiño. E saltar aí directamente, era iso o salto. Semella que sí. Ou igual estou inventando e non é así. No, pero non era así. Moi ben todo. Vamos a intentarlo por aquí, a ver si hay mellor. A ver, esto. Ten que haber un sitio o lo que está como roto. Pode trepar máis. A ver, por aquí. Isto non sube, por aquí non sube, por aquí non sube. Sí, onde vas? A redemo. Si é certo que o control non é o máis preciso barra intuitivo. Hai momentos que non axudan. Entón, imos ver. Pero claro, esa plataforma de aí non me permite ir para arriba. Pero agárrate a rediola, veña. Pois o directo igual non rematou este ritmo, veña. Se vedes, se notas que estou perdendo algún detalle ou un sitio que poda subir, que non estou usando, porque por aquí por arriba non podo. E o problema é que por aquí non podo agarrar a nada novo. Por aí non hai para subir máis arriba. Ah, a súa reacción será o voso camiño. Que hai que facerlle algo. Onde estou apuntando. Espérate que estou batendo aquí con Canadá. Esto está se volvendo un pouco tolo o sistema de... Pero hai que apuntarlle a algo. A ver. Imos ver. Darle na man. Dinlle na man. Pero non creo que cambie moito o conto. Xa cho escoitei. Ah, vale. Parvo de min. Era esa parte que estaba máis en relevo. Moi ben. Sí, non, xa deixa de falar Dormin. Vale, entón agora. Claro, por aquí podíase trepar. Eu non estaba interpretando que isto se podía trepar. Sabes, ás veces son parvadas. Como esta caída que tamén foi un pouco parva. Moi ben. Claro, e agora vou todo recto. Ahora que sei que se pode trepar por aí. Xa vedes o que me está levando. Agora sí que hai que facer un pouco máis de traballiño aquí, de cambio de plataforma e demais. Isto se salto. Aí está, moi ben. Xa estou chegando aí, como vedes, a cintura.
aí vedes que imos darlle lumbago. E a partir de aquí entra unha serie de cousas que non lembro moi ben, pero como saen a primeira, aplaudide polo chat e xa está. Está man ao lumbago. Entón, agora hai que saltar a esta man, que vou facelo así, polo que sexa. Teño a vantaxe de ter unha resistencia bastante importante. Entón, no momento que me deixe aquí clavarlle algo, pois clavolle. Ou non sei se teño... Si tes unha... está no brazo. Onde lle doi no brazo. Pero eu vou darle un golpeciño para que me poña así a man. Efectivamente. Agarro aquí da mala maneira. Agarro aquí. E agora veña dolle. Entón agora vai doer tanto que vai poñer outro brazo. Entón eu salto aquí. Dixen, salto aquí. Pero non saltei nada. De feito vou caer outra vez. Pois ainda menos mal. Ainda menos mal. Estamos polo camiño. Creo que aquí xa está o do lumbago. Eipa, que faz? Como se nota que está sendo o Festival Manicómicos na Coruña, que estar facendo aí un show. Veña, repetimos outra vez. Man para aquí para o lumbago. Claro, o maior problema que estou tendo o de facer o salto no sentido contrario no que estou agarrado. Que eso eu intento que faga. A ver, deixame aquí clavarte un poquinho para que me fagas o camiño máis doado. A miña cabeza era espectacular. Epa, xa estamos outra vez. Pois menos mal que ainda agarras ben forte. Veña, veña, vai. Este Wander é dos que no Tinder ten me gusta la escalada e estas cousas, verdade? Ten toda a pinta. Esa xente. E con este comentario, adeus ao patrocinio de produtos de escalada. Que non sei que hai que facer aquí. Ven co salto. Cho outra vez, veña. Pero... Ese salto directo xa. Veña, xa. Creo que estou aí atrás. Si, aí estou. Claro, aquí o que me falta é que cambie a música. Por exemplo, aquí que se poña música épica, como pasa outros tal. Pois eu creo que gañaría bastante o enfrontamento, pero non sei, debelles por facer así unha cousa máis anticlimática, que entendo tamén a escolla, pero non me gusta. Darlle aí, toqueciño, pon a man así xeitosiña para que vaya eu por aquí. Agárrate algo. Agárrate a que non sei onde estás agarrado. Veña. Tamén vos digo, o cambio de mans é o máis complicado deste xigante. Así que... Sempre, se non saiu, dámoslle outra vez. Dámoslle outra vez. E que non me está facendo caso o que quero. Veña. Outra vez. Non é iso. Físicas ás veces son un pouco... Claro, e agora a ver como subo aquí. Subín, non sei moi ben como.
Veña. Creo que estou. Pois a ver, hai que sair desta, veña. Lembrade, cando rematemos este coloso, final do xogo, que é o último derradeiro, e despois pois non lembro moi ben agora que tiña que facer, sobre de verdade. Ah, xa lembro. Espérate, que estou aquí. Teño que cambiar a hacha, dispararlle no brazo. No, perdón, no omoplato. E agora salto e veña, ala, a disfrutar. E agora non caer. Este salto un pouco máis complicado que... Aí está. E agora, pois, toro mecánico. Ollo aquí. A ver, que xa está. Vale, piña bastante forte. Outra igual de forte xa estaría. Agora hai que sacudir. Imos vender resistencia. De chuvia, evento, forza 7 tamén imos ben. Aí. E mentres tanto, pois cae unha suscripción polo camiño. Graciñas, Héctor. Iso non é se estou aínda en cuarentena por certas afirmacións que se fixo nunha conta de Twitter sobre Rosalía, pero isto non ten nada que ver. Cancelando suscripción en 3, 2, 1. Direi, outro día tivemos no directo alguén que defendía Carlos Beu, que veu aquí a xogar Fall Guys, estaba aí defendendo todo directo, e rebatiume, así que aquí damos pluralidade tamén a xente. Veña, imos despois de tamén de Rosalía, tra, aí está. E, como vedes, ese momento o de sempre. Que barbaridade. Carga do DualShock que está por aí. E basicamente agora, pois quédanos ver o final. Que para ver o final, mira, casi vos digo, vou facer un poquinho máis pequeniño, tampouco aporto tanto eu. Aquí temos esta xente que estaba de camiño, os que estiveches vendo o directo de onte. Pois vemos que xa están chegando. Están na ponte que xa dentro do territorio. Ah, vale, moi ben. Como toda cousa boa. Pois, como está pasando despois de cada coloso, normalmente volvemos a este sitio onde están entrando estes señores. Así que, imagino que se non estamos, estaremos a piques de aparecer. Pero claro, non estamos aquí metidos. En teoría non teríamos que estar aquí metidos. Esta xente creo que veñen por nós. En plan, que andades facendo aquí cos colosos? Que hai unha maldición tochísima. E nada, aquí estamos xusto neste sitio que vos ensinaba. Esta zona de estrada en espiral, ese camiño en espiral que leva a unha pociña. Non sei se segue Farún, que Farún non viu este final. Bueno, se non, lembrade que ímolo ter no YouTube tamén todo o directo de hoxe, os 3 anteriores que fixemos con este xogo. E aquí está o que pasa sempre cando derrotamos un coloso. Neste caso o último, a estatua. Para pum tim pum. Ai, non.
digamos que as voces son un idioma inventado, non é... E aínda temos aquí a chamar de damisela, tal, que en principio, unha vez feito isto, debería volver á vida, porque isto basicamente era o concepto propio do xogo, a misión original. Aquí temos este último coloso, xa abriu o día, xa se nota os días que abriron. Ese somos nós, que polo que sexa, eu creo que as pernas, tes as pernas tortas. E claro, agora isto tamén é interpretable todo o que ven adiante. E vou dar un pouco o meu contexto do que teño, porque tamén e aquí xa notan algo. E seguramente será, efectivamente, como sempre. Pasa esta vez de distinto, porque a espada non facía estas cousiñas así tan dramáticas. E lembrades que cada vez que aparecíamos aquí, aparecían un número de sombras, o mesmo número de sombras que colosos derrotados levábamos. Claro, non estamos con esta cousa tan zombie como agora, efectivamente. Pero aquí xa están todos colosos. Non podo creer. Entón, fuches ti. Faste unha idea do que acabas de facer? E encima de roubar a espada e invadir esta terra maldita, tamén acabas de facer o feitizo prohibido, que era o dos 16 colosos, tal. E mira, ahora eres só unha visión do que eras ti antes, máis ou menos. Estaba sendo usado polo deus Dormin, imagino. Veña, erradica a orixe do mal, dillo. Mirade, está posuído polos mortos. Veña, dispara. ¡Nos pegan! É mellor terminar con a tua vida miserable antes de que continúes vivindo nesta forma tan maldita, imbécil. Sí. Pues mira, todo isto para... Mira como acabamos. E curiosamente ahora facemos unha cousa que pasaba cando clavamos a espada nun coloso. Pois ese bonito... se chamaslle líquido ou, bueno, ese chorro negro que hai por aí. Entendo que se usasen a espada a miña, igual tería mellor efecto, porque a espada era especial. E nada, todo este esforzo que fixo para vela despertar. Pois acaba consumido polas sombras outra vez. Digo outra vez, bueno, a primeira vez que está rodeada de sombras, pero...
identifíquese un pouco, máis ou menos, como a sombra dos distintos colosos. Separaches o noso corpo en 16 fragmentos por unha eternidade, de modo que se selárades o noso poder. Nos, Dormin, erguémonos de novo. Foi resucitado! Tomamos o corpo deste guerreiro e se van xuntando as distintas sombras que fan os distintos colosos para ter a forma definitiva Dormin, que era ese deus que nos daba esas pistas para liberalo al mesmo, claro, ese era o objetivo de Dormin. Selen todo o santuario antes de que sexa tarde demais. E agora, pois podemos manexar a Dormin. E golpear, tamén. Vemos que alguén levou a espada definitiva. A verdade que vai moi lento isto. Hai que intentalo. Pero... están debaixo aquí os señores. Golpeo aquí. E dinlles un pouquiño, dinlles outro pouquiño. Mas eu diría que non hai distintos finais. Eu creo que isto vai acabar como acaba. Agora, podo alongalo moito ou... que vexo que estos non están moi... Moita presa non teñen de fuxir de min. Mira que boto lume, eu isto non sabía. Isto non para min. Vale, con triángulo botas lume. Vai lentísimo de controlar. E nada, xa marcharon estes. Escapan por ese corredor circular. Están escapando. E nos convertidos nese monstro. Preparado o meu cabalo. Entendo que esa espada especial que podíamos ferir aos colosos. E o que vai facer este señor é balconing. Non. Balconing de espada, sí. Desaparece, monstro maldito. Entón, a cober a espada aí, polo que sexa, eso como os mentos ca Coca-Cola. Non sei que pasa aí. Que... En fin. Xusto agora está soando a música de cando morren os colosos. E mentras vemos como se afasta o motivo polo que estamos nesta misión. Desaparecen as sombras pouco a pouco. Queda só a forma humana. E queda un último momento que podemos xogar. A duras penas. Este
esta versión extendida da canción da morte. Claro, aquí podemos agarrarnos agora, se non lembro mal. E podemos agarrarnos tanto tempo como aguanta a nosa resistencia. Pero case imos deixarnos ir. Este sitio volve a quedar sen vida, quitando as lagartixas, páxaros e peixes que vimos. Ala vai o acueduto de Segovia. Pues esta vaya soneca. Aquí aparece o tema principal que se escuitamos antes. De música, quero decir. Como vedes, tamén as escenas están cun tempo bastante pausado, ao igual que o xogo. Nas escenas de transición dun coloso a outro e todo isto. E volve agro, vale. Non lembraba eu. Sí, o sea, agora sí que o lembro, claro. Pois pa caída que levou. Pel de galiña música. Pero tontísima, teño agora a pele. Memoria de Susan Benedict, Corazón do noso estudio, que nos tocou a corazón todo o día, cambio de tema máis. En fin, aquí mentras pasan os créditos, que estamos vendo pois os distintos colosos, como quedaron xa, que comentábamos cun dos que pasamos hoxe, pois eso, absorbidos un pouco pola natureza, ou absorbidos eso, pola terra, plantas que van saindo. Iso, no, entendo que os agradecementos serán do estudio responsable do remake, non do original. A
nada, aí había unha mensaxe para os fans. Esperemos que o remake estivese á altura. Nos lembramos que a música corre a cargo de Kou Otani, que tamén se encargou de, bueno, pues de moitas músicas de animes e demais. Aí vedes, xusto, Kou Otani. Deixa ver, e claro, músicas, claro, isto non é sintetizador, senón con unha orquesta de verdade. Ves aí clarinete, flautas, fagots, distintos instrumentistas. Vamos ver o tema de traductores e localizadores, a ver se vemos algún nome coñecido por aí. Creo que están suscitando os coordinadores, non tanto aos traductores propiamente. Tamén é posible que, claro, ahora están saindo os créditos da xente do remake, se non estou entendendo mal o que está aí. E igual xa é a traducción do xogo original, entón aparecerán os créditos do xogo original, que entendo que aparecerán por aquí. Temos o número 15, que xa vimos hoxe, e aquí este último que vimos de estar aí. Carreguiña. Están chegando aí o que creo que a Catedral de Santiago. Desde aquí non parece tanto a Catedral de Santiago, é máis preto. Falábamos antes que pobre alma en caída. Agora ningún home invadirá de novo este sitio. En caso de que permaneceses vivo, que estés vivo, se fose incluso posible estar vivo nestes territorios selados, só seguir vivo, un día tal vez podas espiar todo aquilo que fixeches. Dicía isto, que este xogo é o segundo dunha, imos chamarlle triloxía a nivel temático de mundo, na que hai que... Non teño os coñecementos para acabar de fiar todos os xogos, porque xoguei só a dous deles, que sería o segundo, que é este Shadow of Colossus, mais o terceiro, que é o Last Guardian, que saiu directamente xa para PlayStation 4, e o primeiro, que sería o Ico. Polo que teño entendido, este acontece antes do Ico, que é o primeiro que saiu. E de feito, unha das cousas que comentan sobre o Ico, pois imos agardar uns segundos para contalo. Aquí temos, en principio, entendo que é o noso protagonista, que apareceu aí despois de ser absorbido polo lago tras esa fonte de luz que se creou ao botar a espada. Pois temos aí un protagonista con cornos que parece indicar, ou polo que comenta moita xente, podría ser o que é logo protagonista do Ico. Así que, en certa forma, digamos que o mesmo protagonista no Ico e no Shadow of Colossus. Que pasa que estamos falando de invertidos no tempo. Xogos invertidos no tempo. Mentras suben por aquí, comentareivos que este, bueno, non investigamos nada do edificio por fora, no que aparecemos sempre despois de cada coloso. Este camiño
técnicamente pode accederse a él, pero precisase dunha resistencia grandísima. Son unha barra de resistencia grandísima para poder trepar por todo o percorrido. Eu nunca cheguei a facer todo o esforzo de aumentar a resistencia. Pois xa vos digo, aumentar toda a resistencia sería cazar como lagartos durante 4 ou 5 xogos, case todos os lagartos que hai no xogo. Bueno, estou exagerando, pero bueno, hai que cazar un número de lagartos bastante importante. Entón, técnicamente, pois podes chegar a este sitio, este xardín que vemos aquí. Pero non ten moito máis. Tende en conta que cando o facemos no xogo, pois non van a estar nin agro, nin neste caso, pois obviamente o bebé nin ela. Pero é unha curiosidade que técnicamente, entendo, aparte de algún vídeo por YouTube que así o fai, pode chegar a esta zona onde vemos que hai un pouco máis de vida. Vemos aí a Bambi, que polo que sexa, pois está aquí. Quedamos que un pouco contraste que neste sitio, pois hai un pouco toda esa vida. Vedes tamén a variedade de flores que hai, que xa é máis que todo o que vimos ao longo do vasto mundo do Shadow of Colossus. Hai tamén un esquío. Non é que non houbera vida, no, si que hai erva, hai vegetación e hai árbores polo mundo fora. E temos, imagino que 16 pombas serán, porque tamén aparecían unha pomba por cada coloso que derrotábamos. Sí. E aquí entra o segundo tema musical. Non sei se esta versión que está sonando é unha versión distinta no remake. A mistura de sonido é como semellante, pero non é exactamente a mesma, creo. Pode ser que creo que é a primeira vez que escoito con cascos, que igual tamén pode ser iso. Non, é distinta. Ten uns arranxos máis Enya, pichicatos e demais. Un toque flamenco. Creo que xa está. Non hai nada como un mensaxe sentido como o rexistro onde está o xogo. Pois nada, vamos, ese xogo original de 2006, remake de 2018, dai as datas que saían. Pois nada, primeira experiencia creo que de un xogo así tan longo, por lo menos de pasalo en varios directos.